Pois, moi boa tarde a todos e a todas. Iníciase a sesión ordinaria do Concello Pleno do día 27 de marzo do 2026 para tratar os seguintes asuntos incluídos na orde do día. O primeiro deles é a aprobación das actas das sesións anteriores, ordinaria do 30 do 1 do 26 e extraordinaria do 16 do 3 do 26. Algún membro da corporación ten algunha cuestión que facer e observación ou non? Pois prospera. O segundo punto sería o expediente 436/2026 de depuración de saldos contables do Concello. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 20 de marzo do ano 26. Cando queira, señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde. Dase conta da parte dispositiva deste ditame que di o seguinte: esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de depuración de saldos contables do Concello declarando a baixa por prescripción dos seguintes saldos pendentes de exercicios pechados. Dereitos pendentes de cobramento por importe de 1.221.269,99 euros. Obrigas pendentes de pagamento por importe total de 18.320 euros. Segundo, aprobar a baixa dos referidos dereitos e obrigas na contabilidade municipal conforme as relacións incorporadas ao expediente e os informes emitidos por Tesourería e Intervención. Terceiro, ordenar os servicios económicos municipais a práctica dos asentos contables e demais actuacións que resulten precisas para a plena efectividade do presente acordo. Cuarto, dispoñer a publicación do acordo no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello por un plazo de 15 días para os efectos de presentación de reclamacións. A Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio Persoal, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, 3 abstencións dos concelleiros dos grupos do PSDG, PSOE e Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a bendita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Arrego. Bueno, como se pode ver no expediente 436 do 2026, desde os servicios económicos deste Concello informan da existencia na contabilidade oficial de dereitos pendentes de cobramento, como se dixo, por importe de 1.221.269,99 e de obrigas pendentes de pagamento de 18.320. Vese na documentación que se trata de dereitos e obrigas cunha antigüedade de máis de 15 anos en algúns dos casos. Como vostedes saben, é necesario que a contabilidade municipal reflexe unha imaxe fiel da situación económico-financiera e patrimonial da entidade, aínda que como reflexo o informe de Tesourería na liquidación orzamentaria xa se veñen efectuando axustes por dereitos de difícil ou imposible recaudación. Como se pode comprobar, desde os últimos anos non se fixo ningún tipo de depuración de saldos e tanto os dereitos como as obrigas están prácticamente prescritos, polo mesmo é necesario dita depuración. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Boa tarde, moitas grazas, señor alcalde. Antes de comezar a intervención deste punto, como portavoz do BNG, quería trasladarlle as nosas condolencias e pésame á compañera de corporación Elisa Dorna polo falecemento do seu pai. Entón, desde todo o BNG de Ortigueira, trasladar esta información e sentímolo moito. E nada, e agora centrados no punto, o que traen hoxe aquí, bueno, pois acabamos de escoitalo, non? Que o presenta como unha depuración contável, pero non é só iso. O que traen hoxe aquí é o recoñecemento de que durante anos houbo obrigas que quedaron sen pagar, expedientes sen pechar, e unha xestión que non funcionou como debía. E hai un dato que é especialmente significativo e preocupante, que hai obrigas pendentes de pago desde o ano 2012. E repito yo, señor Calvín, desde o ano 2012. Estamos falando de case 20.000 euros en subvencións a asociacións culturais, veciñais, deportivas deste Concello, e que finalmente non se van a pagar. E isto é un problema real, grande e moi preocupante, porque detrás de cada unha destas cantidades hai entidades que fixeron a súa actividade, que cumpriron e que quedaron sen cobrar. Pero o máis grave non é só iso, o máis grave é que isto non aparece agora por sorpresa. No ano 2023, xa estaban vostedes aquí, houbo aquí neste pleno unha moción. Esa moción foi aprobada con 7 votos a favor, dos cales 6 eran dos concelleiros do PP de hoxe en día.
revisar subvencións pendentes desde 2017, incluso con expedientes que tiñan orden de pago pero que nunca se executaron. No 2023, e vostedes votaron a favor, os 6. É dicir, sabíase e sabíano, estaba detectado. E aínda así non se resolveu. Non o resolveron, porque quen goberna desde o 2023 son vostedes. Non é ninguén máis, son vostedes. E non fixeron absolutamente nada. E hai outro dato que son os máis de 1,2 millóns de euros que o Concello recoñece que xa non vai cobrar. E tamén, lle repito isto, señor Calvín, máis de 1,2 millóns de euros que o Concello de Ortigueira non vai cobrar. E isto non desaparece por casualidade nin dun día para outro. Para que isto pase, teñen que pasar anos sen cobrar, sen reclamar con eficacia e sen facer o seguimento necesario. Por iso, máis que unha depuración contábel, aquí tamén debería de haber unha reflexión sobre as responsabilidades de quen permitiu que isto pasase. Porque isto non é só do pasado, é tamén do presente. Parte destes dereitos poden vir de anos atrás, poden dicir, e de distintos gobernos, pero tamén é certo que hai unha continuidade na xestión económica deste Concello. E quen está hoxe na economía tamén tivo a responsabilidade de corrixir esta situación, e non o fixo. O resultado é moi claro, pérdense ingresos públicos. Cartos que xa non van estar dispoñíveis para investimentos, para servizos, para mellorar o día a día da nosa veciñanza. E este punto é importante precisamente por iso. Porque non vai só de limpar a contabilidade, vai de evidenciar que durante anos non houve o control necesario. E isto enlaza directamente co que imos ver nos seguintes puntos do orden do día. Porque hoxe non só estamos vendo que hai problemas para cobrar, tamén imos ver que hai dificultades para cadrar as contas, para planificar o gasto e para garantir unha xestión económica rigorosa. É dicir, non estamos ante feitos illados, estamos ante unha forma de xestionar e de gobernar do Partido Popular. Un desastre. O noso posicionamento vai ser a abstención. Pero máis que nada, porque entendemos que a depuración é necesaria desde o punto de vista legal. Pero non podemos apoiar unha situación que evidencia unha falta de control absoluta e de xestión que ten consecuencias reais para este Concello. Repítolle, 1,2 millóns de euros que o Concello de Ortigueira non vai cobrar. E agardamos que isto sirva, polo menos, para que non se volva a repetir. Porque detrás destes números hai algo moi claro. Perde o Concello de Ortigueira, perden as asociacións, perden os clubes deportivos e perde toda a veciñanza de Ortigueira pola forma que ten de xestionar este Concello o Partido Popular. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, nós, por suposto, nos unimos ao pésame a concelleira Elisa Dorna. Bueno, sobre este tema, bueno, nos temos pouco que decir porque entendemos que é un tema técnico, é un tema de... É verdade que cando nos falan das contas, pechan as contas dos anos, sempre hai unhos saldos de dudoso cobro, digamos. Entendo que pois esos saldos se teñen que, bueno, pois que liquidar de alguna maneira, desaparecer da contabilidade para reflexar a contabilidade real do Concello, non? Nos chama un pouco a atención os saldos incobrados nas tasas de basuras e de imposto de circulación, que son quizás os máis abultados. É verdade que son de anos anteriores. É verdade tamén que nos últimos anos esa cantidade é bastante inferior. Non sei se ten que ver que se traspasase o cobro destes impostos á Diputación, co cual entendo que agora pois os cobros executivos, digamos, que fai a Diputación, pois evitan eso, pero sí que é verdade que chama a atención a cantidade de xente que non pagaba estes impostos e non pasaba nada. Entón, bueno, eu confío que isto deixe de pasar. Bueno, pois a mellor nos ten que levar a darlle unha volta ás tasas que temos, que nosotros sempre o comentamos, o tema das pois do imposto de circulación, que é seguramente dos máis elevados de toda a comarca, o imposto de construccións, que tamén hai moito impagado, etc. A mellor, pois, habería que darlles unha volta a todas as ordenanzas, todas as tasas, e ver como se pode facer para que, como decimos nós sempre, máis veciños paguen menos cantidade e, entre todos, poidamos cobrar máis cartos para o Concello. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Dentro do noso grupo municipal trasladamos o noso pésame polo falecemento do seu pai. Sentímolo.
Bueno, que con respecto ao punto, eu quero dicir o seguinte. No ano 2015, cando entramos a gobernar, está o informe de intervención que dice que hai pendientes de recaudación máis de 600.000 euros. En aquel momento a recaudación facíase con unha empresa externa e había máis de 600.000 euros pendientes de recaudación. Agora estamos falando de 1.200.000, pasaron 10 anos, 11 anos. Se facemos a división, estaríamos en 60.000 euros cada ano, que sería 1% do presuposto anual de cada ano. Eu creo que eso, non neste Concello solo, noutros Concellos tamén, 1% sobre o presuposto, pois é asumible. O que si teño claro que desde o ano 2015 en adiante, que si pagou todo o mundo. Antes do 2015 non pagaba todo o mundo. Desde que se delegou en Diputación o cobro de tasas, tamén funcionou moitísimo mellor. E agora, hai que seguir un pouco nese sentido. Por parte de recaudación, teñen que ser efectivos a hora de... xa antes de chegar á recaudación, isto empeza nos servicios técnicos, despois pasa a intervención, a tesorería e, ao final é unha cadena, non? É un tema técnico, como falamos aí un momentiño. Os políticos somos responsables cando gobernamos de toda a situación, pero, aquí o que se trata de facer agora neste momento é empezar de cero dende moito atrás, porque, xa digo, se no 2015 xa se debían 600.000 euros e agora son 1.200.000, eses 60.000 euros que veñen salindo de media anual, hai que intentar que sexa menos, se é posible. Ainda que con un presuposto de 6 millóns, 60.000 euros ao ano, entra dentro do posible, non? Nada máis. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra, señor Cartell. Muchas gracias, buenas tardes. Bueno, como se dijo en este expediente, el asunto se trata de la depuración de los saldos contables. Y en dicho expediente consta el informe de tesorería y un informe de intervención, donde se detalla cuál es la función interventora y en el que se dice que en la contabilidad dependiente de la intervención general de esta corporación existen numerosos derechos pendientes de cobro y obligaciones pendientes de pago y que una vez analizados se constató que han prescrito al haber transcurrido el plazo establecido por la normativa legal. La cuantía de estos derechos de cobro es, como se ha dicho, de 1.221.269,99 euros y las obligaciones de pago ascienden a 18.320 euros. Con estos dos informes de intervención y de tesorería se pretende acordar, como recogen los criterios del Tribunal de Cuentas, en el cual la aprobación del expediente colectivo de baja de derechos y obligaciones correspondientes a los ejercicios cerrados debe ser acordado por el Pleno de la Corporación y con ese objetivo se trae a este Pleno dicho derecho. Gracias. Muchas gracias, señora Cartelle. Nada, eu simplemente comentar que, como explicou a concelleira de Facenda, que a competente nesta materia, e se comentou tamén a comisión, trátase de depurar dereitos pendentes de cobramento por importe de 1.220.269,99 euros e obrigas pendentes de pagamento por importe de 18.320 euros, algúns deles que teñen máis de 15 anos de antigüedade. O expediente está tramitado polos servicios económicos co obxecto de que a contabilidade municipal reflicte unha imaxe fiel da situación económico-financiera e patrimonial do Concello de Ortigueira e conta co informe de intervención e tesorería. O que se pretendeu con isto dende o noso goberno é poñer orden en todas estas cuestións para que a imaxe do Concello a nivel económico sea a máis fiel posible. E me gustaría, señor interventor, que si pode facer un balance técnico si en esta legislatura na que nosotros gobernamos hai algo pendente de pago na actualidade e destos 3 anos que vai facer que levamos no goberno. Neste caso non serían todos anteriores ao inicio desta legislatura, vamos. Claro, é interesante que conste en acta isto porque pon sobre as claras o que cada responsable ten que asumir.
e non vamos a asumir nosotros responsabilidades que en este momento pois non nos competen. O que sí nos competía, e así o fixemos, é poñer orden nesas contas. E poñer, igual que fixemos pois, un orzamento que creemos que é necesario para o Concello de Ortigueira, tamén ter clara a imaxe do que é real dentro do noso Concello. E aquí había pois hasta 1.220.000 euros máis que eran de difícil, como se falou aquí, cobro. Por lo tanto, temos que ter claro e non facernos trampas ao solitario. Por lo tanto, isto forma parte daquela auditoría, verdad, que falamos no seu momento. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera o punto, moitas grazas. Pois pasamos logo ao punto número 3º, que sería o expediente 291/2026, que é o Plan Económico Financiero para o exercicio 26-27. Ten a palabra o señor secretario para dar conta e lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio de Personal de 20 de marzo do ano 26. Cando queira, señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto deste ditamen a parte resolutiva que di o seguinte: visto o borrador do Plan Económico Financeiro 2026-2027 do Concello de Ortigueira, formulado co obxecto de recuperar o cumprimento das regras fiscais no exercicio en curso e no seguinte, o Pleno da Corporación acorda aprobar o Plan Económico Financeiro 2026-2027 do Concello de Ortigueira, que se incorpora ao presente acordo como anexo. Segundo, asumir expresamente os obxectivos, previsións e medidas contidas no citado plan, en particular a limitación da utilización do remanente de tesourería para gastos xerais a supostos compatibles co cumprimento das regras fiscais, a programación da execución orzamentaria dentro dos límites fixados no plan económico financeiro, o seguimento periódico da execución do plan por parte da intervención municipal. Terceiro, remitir o presente acordo e plan económico financeiro ao órgano competente que exerza a tutela financeira para a súa aprobación definitiva e seguimento se proceda, así como realizar as demais comunicacións exixidas pola normativa vixente. Cuarto, dar ao plan a publicidade legalmente establecida e publicalo na sede electrónica e no portal de transparencia municipal de conformidade con a normativa de aplicación. Quinto, facultar a Alcaldía a Presidencia para a realización de cantos, actos e xestións sexan necesarios para a execución do presente acordo. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Como consta na documentación do expediente, unha vez feita a liquidación do orzamento, consta un remanente de tesorería do ano 25 de 2.705.021,62 €. Unha vez activadas as reglas fiscais dentro do ano 2024 e unha vez feita a liquidación do orzamento, establece que non cumplimos na estabilidade presupuestaria e ca regla de gasto. Dito incumprimento ven debido ao uso do remanente de tesorería no ano 2025. É dicir, que o gasto que ao financiar gasto non financiero nos capítulos 1 e 7 do presuposto para gastos con remanente de tesorería que se instrumenta a través do capítulo 8 é causa determinante á hora de incumplir estas dúas reglas fiscais. Polo tanto, determina que é necesario realizar un plan económico. Como ustedes saben, cabe remarcar que non se trata de un plan de axuste. Eso sería que o Concello tuvera déficit, que non é o caso, como así o recollen, que temos un superávit de 537.154,73 e así o recollen os informes de intervención e tamén se pode ver co cumplimento do período medio de pago con 15 días o último trimestre e recalculando a día de hoxe seguimos cumplindo co mesmo período. Cando a causa do incumplimento ben dada pola utilización do remanente de tesorería para gastos, prevese que se poidan incluir medidas sin cuantificación económica. Polo tanto, realízase dito plan para os anos 26 e 27. Utilizar o remanente de tesorería sempre causou controversia. No ano 2020, sendo o presidente Abel Caballero da FEM, foi un promotor para aplicar o remanente de tesorería sin aplicar as reglas fiscais. Non é entendible que os alcaldes queiran usar o remanente de tesorería como ferramenta ágil para mellorar os municipios chocando cas limitacións de gasto impostas polo Estado.
O que teño claro é que dende esta concellería o que este Concello non pode ter é un remanente de tesorería de hasta 4 millóns de euros e contando con un presuposto dunhos 6 millóns, como tivo hasta agora. Aplicar o principio de prudencia está ben, pero aforrar non, posto que o aforro na administración pública xenera precariedade nos servicios á veciñanza. Non temos nada que dicir. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Grazas, señor alcalde. Fai xusto máis ou menos hoxe 2 meses, neste mesmo salón de plenos, aprobaban un orzamento de 2026. E, curiosamente, non é un orzamento calquera. Era o primeiro do seu goberno despois de 3 anos prorrogando aquel que tanto criticaban e que consideraban nefasto. E nós xa lle dixemos entón que era necesario, sí, pero non era realista. Moita propaganda e pouca realidade. Era, segundo vostedes, ese orzamento o mellor, o maior, o máis ambicioso da historia deste Concello. Ben, 2 meses despois, trae un plan económico financeiro. E a veciñanza merece unha explicación sinxela, sen tecnicismos. Xa que falan de tantos tecnicismos, pois explíquenlles, sen tecnicismos, que pasou nestes 2 meses. Porque os datos non cambiaron. O que cambiou foi o relato. En xaneiro vendían expansión económica, hoxe traen contención. En xaneiro falaban de capacidade, hoxe falan de límites de gastos. Entre unha cousa e outra aparece todo, depuración contábel, suplemento de crédito e agora tamén o plan específico, económico financeiro. E o PEF é moi claro, di que en 2025 se incumpriron 2 regras fiscais, a estabilidade e a regra de gasto. Di que hai déficit en termos SEC. Pero di algo máis importante, que isto non pasa por falta de ingresos nin por débeda. Pasa por como se gastou. É dicir, non é un problema de cartos, é un problema de xestión. Marca de casa do PP de Ortega. E iso cambia todo, señor Calvín, porque se fose falta de recursos, discutiríamos prioridades. Pero sendo un problema de xestión, o que toca é asumir responsabilidades políticas, que sabemos que non as van asumir, pero nós si asimos exixir. Porque, como lle gusta dicir a vostede, señor Calvín, o dato mata o relato. E aquí matoullo completamente. Non se pode dicir en xaneiro que temos o mellor orzamento da historia e en marzo dice que hai que limitar o gasto, controlar o remanente e poñer un teito interno por debaixo do permitido. Iso non é coherencia, señor Calvín. Iso é rectificar sen recoñecelo. Ou en xaneiro se sobredimensionou o discurso ou agora se está recoñecendo que non se estaba xestionando ben. Probablemente sexan as 2 cousas. Miren, o propio plan di que o problema foi o uso do remanente de tesorería. E di algo moi claro, permite gastar máis, pero non conta como ingreso real para cumprir as regras fiscais. Traducido, pódese facer, pero hai que saber cando e como. E aquí non se fixo ben. E por iso agora traen un plan que no fondo di 3 cousas moi simples e que desde o BNG xa lle viñemos dicindo no ano 2023, no ano 2024 e tamén no ano 2025. A primeira era non gastar tanto con remanente. A segunda, poñer un límite interno de gasto e a terceira, controlar trimestralmente para non volver desviarse. É dicir, o plan non cambia o modelo. O plan ven corrixir os seus excesos, señor Calvín. E iso é o relevante. Porque entón, a pregunta xa non é que vai pasar en 2026. A pregunta é, por que non se fixo antes? Por que non había ese control en 2026? Por que non se fixou ese teito interno? Por que se chegou a incumprir 2 regras fiscais ao mesmo tempo? Porque isto, señor Calvín, non é un accidente. Isto é a súa forma de xestionar o Concello. E agora, claro, toca poñer orde. E nós imos ser claros, este plan é necesario, evidentemente, pero este plan é unha rectificación. E cando hai unha rectificación hai que recoñecelo. E vostedes non o fan nunca. Porque gobernar non é anunciar cifras grandes nin vivir da propaganda, como fai vostede, señor Calvín. Gobernar é cumprir as regras, planificar ben, e non ter que corrixir 2 meses despois o que se vendeu como un orzamento histórico. E remato, se este plan funciona, non será porque o Concello teña máis cartos, será porque por fin se vai gastar con máis criterio. E iso non é o logro do plan, é simplemente o que habían de ter feito desde o principio, tal e como lle dixo o BNG. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, ao final o tempo vai nos dando a razón. Cando decíamos que a súa xestión económica era francamente mellorable, por non decir outra cousa, é porque o era e porque o é.
Este plan económico, pois ven, efectivamente, a darnos a razón. Tantos anos estivo a señora Rego e o señor Calvín amenazando con un plan económico financiero cando estaba na oposición, non sei se se acordan, pois tivo que ser co señor Calvín de alcalde e coa señora Rego de Concellera de Facenda cando se ten que facer realidade este plan económico financiero. E para que a xente entenda o que é e por que hoxe temos que aprobar este plan, eu vou explicar dun modo moi simple, moito máis sinxelo do que fixo a señora Rego, que utiliza, como decía o señor Xal, tecnicismos para confundir a xente. A explicación é moi sinxela. A explicación é porque gastan máis do que ingresan. Gastan de forma descontrolada, como xa lles levamos dicindo moito tempo, sin saber nin en que se gasta, non miran nin pensan nas contas, nin pensan tampouco en cumprir o mínimo que cumprimos nas nosas casas, que é non gastar máis do que podemos. A realidade é que temos un déficit de máis de 476.000 euros e que, según as contas de 2025, rebaixaron o remanente, é dicir, o aforro de todos, en case 1 millón de euros. Pero o problema non é ter que facer un plan económico financiero para os 2 próximos anos, que é o que hoxe traen aquí. O problema é como van a facer para que no 2026 non volvan a gastar máis do que ingresan, porque lonxe de facer unha planificación para reducir gastos ou aumentar ingresos ou as dúas cousas, vostedes fan todo o contrario. En que van a reducir os gastos? Non o sabemos. Van a reducir nas festas, nas viaxes, nas comidas, nas obras innecesarias? Está claro que non o van a facer. Como van a subir os ingresos? Tampouco o sabemos, porque, por exemplo, da ordenanza para cobrar os postos de hostelería do festival non volvemos a saber nada dende hai máis dun ano, nin de calquera outra modificación que poida supoñer unha mellor eficiencia nos cobros do Concello. E como xa os coñecemos, xa sabemos que o que van a facer é seguir facendo o mesmo, seguir gastando sin control, que é como lles gusta a vostedes facer as cousas. E esa falta de control provocará que este ano 2026 volvamos a incumprir. E acabarán co remanente, e despois non terán de onde sacar os cartos para pagar as súas desfeitas económicas. O problema deste plan non é un plan en sí, senón que, ao contrario do que pensa o señor Xal, este plan non lles vai a impedir seguir coa mesma política económica desastrosa que están levando a cabo durante estes 3 anos, porque o plan non reflexa ningún tipo de modificación, como decía antes, da forma na que gastan nin na que ingresan. Este ano 2026 seguramente terán que volver a financiar o déficit que teñan, que será igual ou superior ao deste ano, con remanente. Pretenden, que saía uns días aí atrás na prensa, aprobar unha RPT con unha suba salarial de 600.000 euros que terá que salir tamén do remanente. No seguinte punto traen un suplemento para facer obras por máis de 1.200.000 euros con cargo a remanente. E cando rematen con todo o remanente, que van a facer? Decía a señora Rego que isto non era un plan de axuste, pero eu estou no vindo vir, o plan de axuste. Cando non teñan remanente co que financiar as súas desfeitas, o Concello estará en débeda e teremos que aprobar outro plan de axuste. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Muras. Sí, moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, a ver, hai que aclarar que estamos falando das contas do 2025, non do 2026. E nas contas do 2026, pois reflexa os datos que do 2025, reflexa os datos que se resumen agora no informe de intervención. Por a nosa parte, temos que decir que no goberno noso, pois non tiñamos estes parámetros negativos. Conseguimos estabilizar a economía do Concello. Conseguimos sair do plan de axuste, por un lado, tiñamos estabilidade presupuestaria e cumplíamos a regla de gasto. Que todo isto non é tan fácil. Cando gobernábamos, pois, bueno, aguantamos moito aquí nos plenos, agora temos que aguantar un pouco menos, pero eu quero ser moi claro falando da situación económica do Concello. É moi fácil chegar a estas cifras. Moi fácil chegar a unhas cifras de incumprir a estabilidade presupuestaria e fácil de incumprir a regla de gasto. Aquí, en este caso,
excedémonos pois 500.000 euros, un 8% do presuposto anterior, do presuposto que tiñamos no ano 2025. Se nós non apoiáramos o presuposto do ano 2026, o cal se incrementa en 1,5 millón máis para o desenrolo do Concello na parte económica neste ano 2026, pois cando cerráramos o ano volveríamos a ter unha situación parecida a esta ou moito peor. Por iso nós apoiamos os presupostos hai 2 meses, porque sabemos que o Concello necesita ese 1,5 millón máis, cando menos 1 millón, para poder facer frente a todos os gastos que aparecen día a día. Eu xa non digo que se gaste dunha forma extraordinaria nin que se derrochen os cartos, pero sei que cada vez as cousas costan máis. E sei tamén que os ingresos por parte dos veciños son case os mesmos. Non incrementamos as tasas, non incrementamos os tributos e os costes que hai de funcionamento do Concello son moito máis. Costa máis o gasoil, costa máis o suministro de materiales, costa máis todo. E cada vez vai ser a peor. As nóminas van a costar máis. Logo, con isto quero dicir que ese incremento de 1,5 millón que se aprobou no presuposto era necesario. E aí creo que toda a corporación que deberamos de estar unidos para entender esta situación, en lugar do mellor de vir hoxe e dicir que pasou no ano 2025 que as contas non dan. As contas non dan porque non poden dar. Non dan porque nos faltaba 1,5 millón máis. Ou porque nos faltaba 1,5 millón de euros máis como vai pasar este ano. Realmente, botei moitos anos en este Concello. Se mirar as contas, poido ver o día a día do que se foi gastando. Digamos que un derroche descarado por parte do goberno, eu non o vin ese derroche descarado, pero sei cales son os gastos do Concello. O que sí que hai que facer é apretar o cinto. Hai que ver que gastos estamos acometendo, cales temos que levar con máis control para non chegar a unha situación como a de hoxe. Porque, inda que a señora Rega na súa intervención nos di que non é un plan de axuste, non se chama plan de axuste a nivel de ministerio, pero a nivel de Concello si é un plan de axuste. Si é unha chamada de atención do Departamento de Intervención para que teñamos cuidado. É un plan económico financiero interno, que era o mesmo que se nos estaba pedindo a nosotros nos anos que estivemos gobernando, sin necesidade de pedírnoslo, porque nosotros sí que cumplíamos estabilidade presupuestaria e cumplíamos regla de gasto. Agora non se está cumplindo. Entón, agora, o interventor municipal está nos dicindo que cuidado, que se seguimos así vamos a acabar nun plan de axuste. Eu creo que este ano que non vai a pasar, porque temos ese colchón que, gracias a aprobarse ese presuposto con 8 millóns, máis de 8 millóns de euros, pois conseguimos que se susane. Pero, bueno, cuidado temos que ter. Nada máis. Muchas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Cartell. Muchas gracias. Bueno, quiero decir a la señora Franco que procuraremos que sus futuribles no se cumplan porque son altamente negativos. Con respecto a este asunto, quiero decir que el actual plan económico financiero se formula al haberse constatado que en la liquidación del presupuesto del ejercicio 2025 se incumplieron dos objetivos: la estabilidad presupuestaria y la regla de gastos. Estas dos reglas fueron activadas en el año 24, pues desde el COVID no se habían aplicado. La liquidación del año 2025 da como resultado un remanente de tesorería de 2.705.002,62 euros. El hecho de existir un remanente de tesorería positivo no es incompatible con el incumplimiento de la estabilidad presupuestaria o de la regla de gasto, pero el empleo del remanente de tesorería para gastos generales es legítimo desde el punto de vista presupuestario y al mismo tiempo puede desviarse de la regla del gasto. Como consecuencia, este plan tiene dos objetivos para el año 26.
recuperar el cumplimiento de la estabilidad presupuestaria, cumplir la regla de gasto y mantener la deuda viva al 0%. Considerando las previsiones del PEF y la limitación de la utilización del remanente de tesorería para gastos generales, el Ayuntamiento puede recuperar en el presente ejercicio y en el año próximo el cumplimiento de la estabilidad y de la regla de gasto. Para ello es necesario la aprobación de dicho plan por el Pleno de la Corporación Municipal. Gracias. Moitas gracias, señora Cartelle. Eu simplemente comentar que o motivo de ter que aprobar o Plan Económico Financiero foi debidamente explicado polo interventor na Comisión Informativa, así como solamente dúas pinceladas, non? Primeiro, a liquidación do orzamento do ano 25, non do ano 26, dá como resultado un remanente de tesorería, aforros que ten o Concello, 2.705.021,62 euros, o que evidencia a boa situación económica do Concello. Punto primeiro. Non obstante, este ano aplícase as regras fiscais, que, como ben saben vostedes, pero non o dicen, foron activadas no ano 24. Lembremos que dende o COVID estas regras non se aplicaban. As cousas hai que dicilas todas. Coa aplicación destas reglas fiscais, e dado que no ano 25 utilizouse o remanente de tesorería por un importe de 1.800.000 euros, que, como ben saben vostedes traen aquí, cando falan as súas preguntas e as súas rogos, pois piden cousas para a cidadanía, para os veciños e as veciñas, que, como ben entenden vostedes, se teñen que pagar. Claro, é moi fácil vir aquí, non? Hai que facer esta pista e a outra, e hai que poñer isto e o outro, pero iso hai que pagalo. 1,8 millóns de euros que se emplearon para os veciños e para as veciñas. Por tanto, tamén é interesante que vostedes teñan en cuenta isto. E o plan realízase para o 26-27. Por tanto, as medidas que están cuantificadas económicamente, e así o fai, teñen unha utilización do remanente da tesorería que temos a disposición. O problema, e o dixo antes a señora Rego, e o dicen todos os alcaldes, non solamente do Concello de Ortigueira, é que deberían de deixar que os concellos que teñen esa hucha, que teñen ese remanente, o poidan empregar nos veciños e nas veciñas. Eso é o que se pide desde a FEGAN, aqueles concellos que non están suxeitos, como foi o Concello de Ortigueira moito tempo que estuvo metido, verdad, por mala economía, malas concelleiras de economía no seu momento, pois que sí que meteron en plans de axuste, pero porque non había de onde sacar, había que ir ás entidades financeiras a pedir cartos. Non é o caso. O caso é que nosotros temos 2.705.021,62 euros. E despois temos un superávit do ano 25 de máis de medio millón de euros, como xa saben vostedes porque o preguntaron no que foi a comisión. Por lo tanto, votos a favor, votos en contra, abstencións. Moitas grazas, prospera logo punto. Pasamos logo ao punto número 4, que sería o expediente 510/26, suplemento de crédito número 26 SC01, con cargo a remanente da tesorería. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa Asuntos Xerais do día 21 de novembro do ano 25. Señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta do extracto da parte resolutiva deste ditame que di así, de conformidade... Perdón un momentiño, que me corrixen. Hai unha emenda referida ao ditamen que ten a palabra para dar lectura tamén. Sí, nada, damos conta do ditamen e despois pasamos á tramitación da emenda. Entón, a parte resolutiva da que falaba agora é así. Primeiro, que se aprobe inicialmente o expediente de modificación de créditos 2026 SC01 na modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente de tesorería para gastos xerais para os seguintes gastos: humanización e renovación da rede de saneamento na recta despasante, renovación da Praza Isabel II, acondicionamento de piscina do Salgueiro, renovación do firme da senda despasante, aportación municipal para a execución do proxecto Beer Center
ampliación da rede de abastecemento no lugar de Loiba, ampliación da renovación da rede de abastecemento no lugar de Penavide, ampliación e renovación da rede de saneamento no lugar de Luía, renovación do camiño do Plantío, pavimentación no lugar de Teixoeiras, renovación do firme de en distintas pistas ao Concello de Ortigueira. O expediente de modificación de créditos do vixente orzamento municipal adopta a modalidade de suplemento de crédito co detalle que aí se indica. Segundo, que se expoña este expediente ao público mediante un anuncio no boletín oficial da provincia, un prazo de 15 días durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o devandito prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun mes para resolvelas. Comisión informativa de Facenda e Patrimonio Personal por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, 3 abstencións dos grupos do PSDG, PSOE e Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a devandita proposta e propoñer ao Pleno a aprobación dos seus propios termos. Agora ben, como mencionaba o señor alcalde, presentouse por rexistro de entrada unha emenda por a detección dun erro no texto do ditame, polo que paso a palabra ao señor alcalde para que proceda a ler a emenda ou ben a dar a palabra á concellera que presentou por os... Doy a palabra á concellera de Facenda. María Isabel Rego Martínez, como concelleira delegada de Facenda, propón a seguinte emenda do dictamen da Comisión de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 20 de 3 de 2026 relativo á aprobación do suplemento de crédito nos seguintes términos. Detectado o erro no importe consignado no apartado 10 para o financiamento da pavimentación do lugar de Teixoeiras, propónse a modificación da táboa que consta no apartado primeiro da parte resolutiva do dictamen ficando deste xeito. Bueno, xa se no pasa, era un importe de 31.468,50 e pasa a un importe de 45.786,96, facendo unha suma da utilización de remanente de tesorería de 1.271.578,01. Moitas grazas. Si, ahora debese proceder á votación da emenda. Despois, no caso de que prospere, se vota a fondo do ditamen coa emenda incorporada no seu caso. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera? Sí. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, como se dixen anteriormente, o remanente de tesorería para a 95 ascende a 2.705.021,62. Este grupo de goberno pretende utilizar 1.271.578,01 do remanente de tesorería ca finalidade de executar obras para o beneficio dos veciños e veciñas deste Concello e dar cumprimento ao acordo acordado na elaboración dos presupostos do ano 26. Ditas actuacións son as seguintes: humanización e renovación da rede de saneamento na reta despasante, 331.054, renovación da Plaza Isabel II, 232.358,21, acondicionamento da piscina do Salgueiro, 265.206,47, renovación do firme na senda despasante, 47.804,68, aportación municipal para a execución do proxecto Beer Center, 50.000, ampliación da rede de abastecemento no lugar de Loiba, 48.383,28, ampliación e renovación da rede de abastecemento no lugar de Penavide, 81.037,60, ampliación e renovación da rede de saneamento no lugar de Luía, 27.757,22, renovación do camiño do Plantío, 17.189,57, pavimentación do lugar de Teixoeiras, 45.786,96 e renovación do firme en ditas pistas do Concello de Ortigueira por 125.000 euros. Non teño máis nada que decir. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Marco Xal. Grazas, señor alcalde. Antes de meterme de pleno no punto, sí que me gustaría comentarlle que, bueno, aquí nos plenos o normal sería debatir un pouco máis os puntos, non falar só uns, dicir o que temos que dicir e aí se acabou o debate. Porque vostede fala de facer trampas no solitario, pero justamente agora ven de dicir que no 2025 houve un remanente de 2,7 millóns de euros, pero non di que no 24
vostedes publicaron, fixeron propaganda de que era a primeira vez que chegábamos a un remanente de 3,5, casi 3,6 millóns de euros. Que é dicir que se perdeu 1 millón de euros do remanente dun ano para outro. Iso, pois, non o conta, vostede tampouco. Entón, aquí o que se fai trampas no solitario é vostede. Intenta enganarnos a todos os demais. Pero, bueno, volvamos ao punto. A mí o que me gusta dos plenos é poder debatir, e aquí facemos de todo menos debater. Nos dicimos unha cousa, primeiro Ortega di outra cousa, o PSOE di outra cousa, o PP di 2 veces o mesmo, chega vostede e di terceira vez o mesmo. Aquí non hai debate pola súa parte. Aquí é dar información, chegar a algún debate, a algunha conclusión conxunta de todos e todas, non existe. Aquí vostedes soltan, din o que teñen que dicir, vótase e xa non hai debate a máis. Pero, bueno, volvamos ao punto, disculpade, era só así un inciso, porque senón nunca temos oportunidade de dicir estas cousas. Pero, bueno, xa o dixemos no punto anterior e temos que dicilo outra vez, que hai 2 meses vostedes aprobaban o orzamento do ano 2026, que, como ben dixen, era o mellor e o máis ambicioso da historia deste Concello. Pero nada máis lonxe da realidade, vostedes incluían un investimento real de alrededor de uns 650.000 euros. Hoxe traen un suplemento de crédito de casi 1,3 millóns de euros financiados precisamente co remanente de tesorería. É dicir, en 2 meses prácticamente duplicaron o investimento previsto fora do orzamento inicial. A conclusión a que chegamos todos e todas é moi evidente. O orzamento non era realista ou non recollía as necesidades que xa coñecían. En ambos casos, estamos ante un problema de planificación. Outra vez, a marca de casa do Partido Popular de Ortega. E de novo, señor Calvín, os datos matan o seu relato. E de novo, o BNG tiña razón cando fai 2 meses dicía que aquel orzamento non era realista. Era pura propaganda. Ademais, este expediente non se pode analizar illado. Ven inmediatamente despois dun plan económico financeiro no que se recoñece que en 2025 se incumpriron a estabilidade orzamentaria e a regra de gasto precisamente polo uso do remanente para financiar gasto non financeiro. E neste mesmo plan indícase que hai que limitar ese recurso, fixar un teito de gasto e reforzar o control. E que fan vostedes? Trae xusto o contrario da lógica correctora que acaban de aprobar. Que acaban de aprobar vostedes. Máis gasto financiado con remanente e máis presión sobre o gasto computável. É dicir, utilízase o mesmo mecanismo que provocou o incumprimento. Son uns xenios das finanzas. Ninguén discute a necesidade das actuacións propostas. Desde o BNG levamos reclamando algunhas delas desde o 2023, non desde o 2024 nem 2025, desde o 2023. O problema é que non estaban incorporadas ao orzamento aprobado hai apenas 2 meses. E iso significa que ou ben non foron previstas cando debían, ou ben se presentou un orzamento incompleto que agora se vai completando mediante modificacións de crédito. Modificacións de crédito 2 meses despois de aprobar un orzamento. Recordo de ver un pleno deste Concello, no que a actual Concelleira de Facenda lle recriminaba xustamente isto o anterior alcalde, o Juan Penabraz Muiras. Agora, estando na oposición, pois fai todo o contrario do que criticaba estando na oposición. Pero, bueno, en ambos casos, o resultado é o mesmo. A ausencia de programación real e de xestión baseada en decisións sucesivas, non unha planificación anual coherente. Xusto o que levamos dicindo estes anos, que non hai un proxecto para Ortega por parte do Partido Popular de Ortega, que se está a gobernar a base de improvisación e de a ver que idea teño hoxe pola mañá cando experto da Soneca. Durante anos, escoitamos neste pleno que cos cartos públicos hai que ter un control rigoroso e exhaustivo. A ver quen se acorda de quen dixo esta frase. E estamos de acordo con ela. O problema é que vostedes o dicían na oposición e non o aplican no goberno. E hoxe volven a demostralo. Este suplemento confirma que o orzamento de 2026 non era un instrumento suficiente para ordenar a política de investimento municipal e que están a gobernar a base de improvisacións. Imos repetir as veces que faga falta, señor Calvín. Gobernar non é aprobar un orzamento e corrixilo os 2 meses. Gobernar é incorporar desde o inicio as necesidades reais, priorizalas e executalas dentro dun marco compatible coas regras fiscais.
E iso é o que aquí non está a pasar baixo o seu goberno municipal. A parte diso, vostedes falan dun Beer Center, que nos entendemos que é un centro de paxaros, pero ninguén sabe en que consiste. Entón tamén lle agradecíamos que lle explicasen a poboación de Ortigueira en que consisten algunhas destas propostas que traen. Algunhas, como xa dixen, trouxémolas nós tamén aquí. Por exemplo, tamén nos falta os saneamentos en Senra ou noutras parroquias que vostedes aquí non meten. Meten o do Beer Center que ninguén, agás vostede, sabe o que é. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Martuxal. Ten a palabra, señor Franco. Moitas gracias. Bueno, pois esta é a mostra do que decíamos antes. Van a gastar vostedes a metade do remanente que nos queda, 1 millón, pois ahora xa coa emenda, pois cerca de 1.300.000 euros en obras. Algúnas seguro que son moi necesarias, outras pois para nós son totalmente prescindibles. E tendo en conta a precaria situación económica na que nos atopamos, deberíanse mirar con moito máis cuidado en que gastamos os aforros de todos os veciños de Ortigueira. Tamén é verdade que todo isto para nós ten certo tufo electoralista, porque dentro dun ano hai eleccións e todo o que non fixeron en 3 anos pois dá a sensación de que pretenden facelo xusto antes das eleccións. En todo caso, como decíamos, hai obras que, aínda que cheguen moi tarde, son moi necesarias, como son os abastecementos, os saneamentos ou os arreglos de pistas municipais. Hai outras obras incluídas aquí das que deberíamos prescindir porque nin son necesarias, nin son prioritarias, senón que responden máis ao capricho que á necesidade. Vamos a empezar a falar dos abastecementos e dos saneamentos. Todos necesarios, como decía, sen ningunha dúbida, todos. Sí que é verdad que nos canta un pouco que coa cantidade de lugares que piden o abastecemento de auga en moitas parroquias de Ortigueira, resulta que aquí só traen 2 abastecementos de auga. Un no Picón e outro en Penavide. Curioso. Eu, como non creo nas casualidades, pois me imagino que isto entra dentro dese pacto secreto do triunvirato para aprobar os orzamentos. Penso que nestas cousas, pois, aínda que non dubido da necesidade destes abastecementos, deberían disimular un pouco. Repito que seguramente sexan necesarios, pero tamén son necesarios noutros moitos lugares de Ortigueira, das parroquias de Ortigueira, nos que o mellor hai máis veciños necesitados destes abastecementos e, sin embargo, pois só traen estes 2, curiosamente. E facémonos a mesma pregunta de sempre cando falamos de abastecementos e de saneamentos. Mire, teño aquí un listado, a vostede lle gustaba moito poñer os papéis diante da Cámara. Listado de obras que está financiando Augas de Galicia en todos os concellos de Galicia, 75 millóns de euros en saneamentos e abastecementos. Voulle poñer algún exemplo de saneamento. Estación depuradora de augas residuais en Malpica, 5.458.000 euros. Saneamento no Ézaro e do Pindo, no concello de Dumbría, 2.685.000 euros. Colectores en Corrubedo, 7.300.000 euros. Saneamento en Oliveira, Dumbría, 199.000 euros. Rede de colectores en Noia, primeira fase, 4.400.000. Voulle falar de algún abastecemento. Abastecemento en Ames e Brión, 8.193.000. Abastecemento en Padreiro, Santa Comba, 231.000. Captación e bombeo de estación de tratamento de aguas potables en Coirós, a Coruña, 193.000. Así, hasta 75 millóns de euros que está investindo Augas de Galicia en todos os concellos de Galicia. En Ortigueira, 0 euros. Por qué? Eu non o entendo, porque despois das múltiples fotos, das múltiples reunións que fixo vostede durante 3 anos, en Ortigueira resulta que temos que asumir con fondos propios todos os proxectos de abastecementos e saneamentos, mentres que no resto dos concellos de Galicia son financiados por Augas de Galicia. Pois explíqueme onde están os réditos das fotos, explíqueme que pasa con Ortigueira, que Augas de Galicia non nos financia ningún proxecto de saneamento nin de abastecemento e os temos que financiar con fondos propios. Imos co Beer Center.
leva vendéndonos este proxecto 3 anos. Un proxecto que os veciños nin piden, nin saben o que é. Un proxecto que a todas luces non é prioritario. E que nos dixo ademais que a Xunta o iba a financiar. E resulta que este proxecto ten un custo de 100.000 euros, do que de momento o que sabemos é que o Concello paga o proxecto, pon o edificio, porá o mantemento seguramente, e de momento xa temos que poñer 50.000 euros. É o único que sabemos deste Vercenter que iba a financiar totalmente a Consellería de Medio Ambiente. Pois sí que fixo vostede un gran negocio con esa foto tamén do Vercenter. O Vercenter, señor Calvín, é un capricho seu. E tendo en conta os problemas económicos que quedaron en evidencia xa no anterior punto, pois deberíamos deixar eses caprichos para outros momentos no que estemos un pouco máis bollantes económicamente e centrarnos nas necesidades dos veciños que son moitas e moitas delas siguen sin atender. Inclúen tamén aquí un proxecto de remodelación da que xa foi remodelada a Praza de Isabel II por un importe de máis de 230.000 euros, que francamente tampouco ten ningunha prioridade. A praza remodelouse, como decía, hai 5 anos. Penso que gastar con fondos propios 230.000 euros nunha obra que non é prioritaria, nin necesaria, tendo, como decía antes, tantas prioridades sen atender e tendo en riba da mesa un plan económico financiero como aprobamos no punto anterior, que ven a poñer en evidencia que estamos gastando máis do que ingresamos, pois gastar 230.000 euros nesta obra que non é prioritaria, pois para nosotros non só é un capricho, sino que é incluso unha temeridade. E hai outro exemplo que non entendemos moi ben, non dubido tampouco da súa necesidade, pero o proxecto da senda despasante di na memoria que, leo textualmente, la presente actuación se financiará de acuerdo con las bases de la convocatoria de ayudas para el embellecimiento y mejora de espacios públicos del litoral de la Xunta de Galicia, en la que se establece un importe máximo financiable por proyecto. En este sentido, el Concello de Ortigueira tiene previsto solicitar la correspondiente ayuda económica al amparo de dicha convocatoria con el fin de cofinanciar las actuaciones de renovación y mejora de la senda peatonal despasante y su puente peatonal. Pero resulta que aquí inclúen o 100% do custo do proxecto. Entonces, que pasa? Non nos dan a subvención, non a van a pedir. Que pasa con isto? Porque tampouco entendo. En canto ao resto dos proxectos, pois parécenos ben amañar o problema da acumulación de auga no Salgueiro, creo que é un tema prioritario, a reparación das pistas municipais, por suposto, que é un tema prioritario, e tamén estamos de acordo en que o remanente non fai nada acumulado no banco, tendo tantas obras e tantas necesidades por facer, pero é verdade que os aforros hai que investilos con certo criterio e con certo sentido. Desta cantidade de casi 1.300.000 euros, entre o financiamento que non consiguen da Xunta de Galicia e as obras que non son prioritarias, pois para nós estamos gastando de máis dos nosos aforros, pois máis de 800.000 euros que deberían investirse noutras cousas. Como decía ao principio, nótase que é ano preelectoral, nótase que as contas do Concello pouco ou nada lles importan e nótase que teñen presa en facer en menos dun ano o que non fixeron nos 3 anos anteriores. E tamén lles digo, e digo yo honestamente, o gallá se son capaces de rematar antes das eleccións todas esas obras de saneamentos, de abastecementos, de reparación de pistas, a da piscina do Salgueiro, o gallá son capaces de facelas antes das eleccións dos anos que ven, porque seguramente eso se xa ven para todos, ainda que evidentemente van tarde, ou por non decir moi tarde. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, vaise facer uso de remanente. En primeiro lugar, explicar ben que é o remanente, é o diñeiro que vai quedando ano a ano no presuposto municipal que non se gasta, un aforro. Nos chegamos a ter moito remanente, creo que nunha ocasión tuvemos cerca dos 4 millóns de euros de remanente. Tampouco é unha alegría moi grande porque o normal é gastar o diñeiro de todas as partidas que ten o presuposto, o cal quere dicir que a xestión económica do Concello nese ano foi correcta. Se non se gasta o diñeiro en todas as partidas, ou algo pasa, ou, por outro lado, igual conseguimos unha subvención que evitou que gastásemos os fondos propios do Concello. E nos no Concello, se temos 3 millóns de euros e dispoñemos de 1.200.000, pois é porque se pode dispoñer, porque senón por parte de intervención informaría negativamente non poderíamos dispoñer. Hai concellos
que teñen 20 millóns de euros de remanente. 15, 14, 13, 12, hai de todo. Non poden dispoñer eses 20 millóns, poden dispoñer unha parte deles. Nós aquí podemos dispoñer de esa parte que se trae hoxe a pleno. Agora estamos no mes de marzo, vamos a estar no mes de abril. Hoxe estamos ante este punto, que se aprobará ou non se aprobará, pero supoñendo que se aprobe, hasta dentro dun mes non entrará en vigor e despois empezará todo o proceso de licitación, contratación e todo o que haxe que facer. O cal, dudo moito que, e tal como van as cousas, e tendo en conta que agora mesmo ainda estamos facendo obras do pos do 2023, do Plan de Obras e Servicios 2023, empezará logo o 2024, pero o 2023 ainda do noso mandato, algunha destas cousas poderánse facer neste ano e outras serán para o ano que ven, incluso o mellor quedarán para o seguinte mandato, pero son cousas necesarias. Polo menos polo que eu vin, vexo que son cousas necesarias. Praza de Isabel II, nos consideramos que temos que dar unha imaxe bonita do noso concello e temos que dar unha imaxe boa cara ao turismo e cara ás persoas que nos visitan, e os saneamentos e o resto de cousas que van son cousas moi necesarias e que non son caprichos, polo menos o que eu vin e polo menos do que vou falar agora non son caprichos de última hora. Señora Franco, voulle dicir, o abastecemento de Penavide non está dentro do acordo que nós tratamos co goberno fai uns meses, non está aí. O abastecemento de Penavide é unha necesidade que se fala dela, pois hai moitos plenos, porque eu creo que hasta vostedes foron por Penavide falar con aquel veciño que ten esa necesidade de agua nos meses de verán, en setembro, creo que pasaron vostedes por ali, e saben perfectamente cal é a situación. Para min, Penavide é un barrio máis de Ortigueira, foi sempre igual, un barrio máis. Vexo que hai unha necesidade, hai que atendela, pero non está dentro desas peticións, por un lado. E por outro lado tamén lle vou dicir unha cousa, na miña casa non se depende desa traída, nós temos outra traída, por se lle teño que aclarar algo máis. E se tuvera que pedir algo para Penavide, teña por seguro que o vou a pedir, como fixen para en outras ocasións, con cousas que se fixeron, pistas e demás, pedino, e están feitas para uso e disfrute dos de Penavide e dos que nos queran visitar. Pero tamén pedín para outros sitios de Ortigueira, e conseguín moitas cousas para outros sitios de Ortigueira. Non lle ten que molestar esa casualidade que sea o Picón e que sea Penavide o que se trae hoxe a pleno. Non son eu que lle ten que explicar, xa lle explicará quen lle ten que explicar, que será o goberno. Pero moléstame que poña en dúbida este tema. Para min, xa lle digo, moléstame. Pero, bueno, eu o que lle digo é que este atenta, que este tranquila, que pouco a pouco xa se irán vendo as cousas, non? Por a nosa parte, vemos ben que se fai inversións, ojalá se puderan facer moitas máis, porque non son inversións para nós, son inversións para os veciños de Ortigueira. Eu entendo eso. Non vexo ese derroche. Eu se vira ese derroche, se vira algo que, digamos, isto non é necesario e aquí o diñeiro vaise tirar, o meu voto iba a ser en contra. O voto, supoño que os meus compañeros serían contra tamén. En este caso non, porque nós queremos progreso para o Concello e progreso para as parroquias de Ortigueira, nada máis. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Cartelli. Gracias. Con máis tengo que añadir, las obras a ejecutar son las ya dichas con sus importes correspondientes. Y por el hecho de realizar este gasto, que como se dijo asciende a 1.271.578,01 euros, no se compromete la estabilidad presupuestaria ni la deuda pública de esta corporación. Gracias. Moitas gracias, señora Cartelli. Eu simplemente comentar que, e reitero, non? No ano 25, o remanente ascende a 2.705.021,62 euros. Creemos convinte utilizar parte deste remanente, concretamente un importe de 1.257.259,67 euros, para executar obras que, como se pode ver, son moi importantes para o noso concello. Eu escoitei aquí o tema de gastar. Eso non é gastar, eso é invertir. Gastar é cando un utiliza os cartos sin ninguna finalidade.
e para a humanización e renovación da rede de saneamento na reta despasante por importe de 331.054 euros, eu non considero un gasto, o considero unha inversión. Para a renovación da Praza Isabel II por 232.358,22 euros, eu o considero unha inversión, non un gasto. O acondicionamento da piscina do Salgueiro, que leva, como saben vostedes, moitísimo tempo e é un problema moi grave para os veciños que viven por ali, por valor de 265.206,47 euros, aínda que isto estamos facendo as xestións porque pasou a Saref e este importe vamos a intentar que o teña que pagar a Saref e non nós, tampouco considero un gasto, o considero unha inversión. A renovación do firme da senda despasante, 47.804,68 euros, é unha inversión, non un gasto. A aprobación municipal para a execución do proxecto Vir Center, 50.000 euros, tampouco é unha inversión, é unha inversión, non é un gasto. E, como saben vostedes sobre o Vir Center, nosotros somos un humedal de Galicia, dos 5 que hai. E como sabe vostede tamén, ou moita xente que traballa desde fai moitísimos anos en Ortigueira, o tema dos páxaros, pois é unha visita obrigada a Ortigueira para moita xente que traballa na ornitoloxía. E coa xente que eu me entrevistei en moitas ocasións daqui do Concello de Ortigueira e de outros sitios, todos piden que ese centro de interpretación de aves exista en Ortigueira, porque é unha demanda, sí que hai. E será un reclamo turístico, porque xa o é sin habelo. Cando haxa, tamén será aínda máis. A ampliación da rede de saneamento e de abastecemento no lugar de Loiva, 48.380, sigue sendo unha inversión. A ampliación e renovación da rede de abastecemento no lugar de Penavide, 81.037,60 euros, como acaba de dicir o do señor Muras, é unha necesidade e, polo tanto, é unha inversión, non un gasto. A ampliación e a renovación da rede de saneamento no lugar de Luía tamén é unha inversión, 27.757,22 euros. A renovación dos camiños no plantío, 17.189,59 euros, tamén é unha inversión. O pavimento no lugar das Teixoeiras, 45.786,96 euros. Siguen sendo todas estas inversións. E, como non, a renovación do firme das pistas no Concello de Ortigueira, 125.000 euros, son todas elas inversións, non gastos. Os veciños e vostedes mesmos nos demandan que se faigan cousas e eu repito e reitero, como se van a facer as cousas se non gastamos os cartos? Necesitamos esa inversión e este goberno a vai a facer. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois, pero apunto, moitas grazas. Pasamos logo o punto número 5, expediente 86/2026, Plan Estratégico de Subvencións. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais 20 de marzo do ano 26. Cando queira, señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto da parte resolutiva deste ditame que di así: en virtude do exposto, proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, ratificar en todos os extremos o Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Ortigueira para o período 2026-2028 e o Anexo Operativo Anual 2026 que se insiren como anexos. Segundo, aprobar polo Pleno o Plan Estratégico de Subvencións 2026-2028 como instrumento programático de planificación da actividade subvencional municipal, nos termos que constan no expediente administrativo. Terceiro, aprobar polo Pleno o Anexo Operativo Anual 2026 do Plan Estratégico de Subvencións como documento de desenvolvemento para o exercicio 2026 cunha previsión económica total de 263.300 euros, sen prexuicio de que a efectiva concesión de cada subvención quede condicionado ao cumprimento íntegro dos trámites procedimentais orzamentarios de fiscalización previa e de publicidade exixibles en cada expediente. Cuarto, declarar que o Plan Estratégico de Subvencións 2026-2028 ten carácter programático, non xera de por sí dereito subxetivo ningún a favor de potenciais persoas beneficiarias e deberá desenvolverse en cada caso a través das correspondentes bases reguladoras
convocatorias, convenios ou resolucións de concesión que procedan, conforme a normativa aplicable. Quinto, dispoñer que o seguimento e avaliación do plan se realiza nos termos previstos no propio documento aprobado, mediante informe anual de avaliación e mediante a aprobación para os exercicios 2027 e 2028 dos correspondentes a anexos operativos anuais polo órgano competente. Sexto, ordenar a publicación do presente acordo, así como do Plan Estratégico de Subvencións 2026-2028 e do anexo operativo anual 2026 na sede electrónica municipal e no portal de transparencia, sen prexuízo das obrigas de remisión e inscripción na base nacional de datos de subvencións e demais obrigas de publicidade activa que correspondan en cada expediente subvencional. Sexto, dar o traslado do presente acordo á Alcaldía, á Secretaría Xeral, á Intervención Municipal e ás unidades xestoras competentes para os efectos de execución e seguimento do control e coordinación da actividade subvencional municipal. A Comisión Informativa, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, 3 abstencións dos concelleiros dos grupos PSDG, PSOE e Primeiro Ortigueira, acorda ditaminar favorablemente a bendita proposta e propoñer o pleno súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Arrego. Bueno, como ustedes saben, o Plan Estratégico de Subvención é un documento exixido por lei vixente e nas bases de execución do presuposto. Este plan ten un período dende o 1 de xaneiro do 26 hasta o 31 de 12 do 28 e cada ano realizarás un anexo para como este ano xa figura no expediente. Neste plan contemplanse as subvencións que este grupo de goberno pretende conceder tanto as nominativas como as de concurrencia competitiva, como así foron aprobadas no pleno dos orzamentos, por un importe de 263.000, dos cales para este ano 2026 son de líneas de subvención de 119.300, dúas líneas de subvención de axudas directas por ordenanza, 47.000, e 6 de concurrencia competitiva, 97.000, facendo o total de 263.300. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. De novo, repito, que aquí vostede pode soldar o seu discurso sin ningún tipo de debate despois. Nós non falamos de que o Vircenter sexa un gasto, nin que sexa un investimento. Preguntamos simplemente en que consistía e sigue sin explicar en que consiste. E a nos entranos realmente a dúbida existencial sobre este Vircenter porque, como coñecerán vostedes como Partido Popular, o primeiro tiene como decisión do seu partido, que estas cousas para nós sí que teñen hai unha dúbida de se vai funcionar ou non vai funcionar. Por si lle soa a Fundación Ortegalia, que inventou o seu partido e todos sabemos en como quedou. Entón, claro, co Vircenter tamén nos custa saber se vai funcionar ou non vai funcionar. Pero o caso non é crear as cousas, o caso é mantelas. E como vimos neste Concello, que sufrimos despois moitos anos unha débeda impresionante grazas ao seu partido, o Partido Popular, fixeron moitas obras, moitas innecesarias, crearon moitos edificios e aí están, abandonados. E iso foi porque, como fan vostedes, fan construcción sen planificación, sen xestión e sen ningún tipo de control. Entón, a nós sí que nos gustaría saber en que consiste ese Vircenter e como se vai manter. Porque vostedes poden pesquisar un pouquiño no Vircenter que hai en Euskal Herria, que, grazas ás subvencións da Deputación, se mantén aberto. Estivo a piques de pechar, se non chegase polas subvencións. Queremos iso outra vez aquí en Ortigueira? Esa é a pregunta. Entón, a nós, crearnos esa dúbida de si que sí, que o proxecto pode ser moi bo para Ortigueira, ninguén o nega, porque todos sabemos o valor ambiental que ten a nosa ría e toda a nosa comarca, pero entra-nos a dúbida de se realmente ese Vircenter vai funcionar ou non vai funcionar. Porque se non funciona en Euskal Herria, que está entre Donostia e Bilbo, que ten unhas poboacións moitísimo máis grandes que as que ten Ortigueira, que nós, as cidades máis grandes que temos están a máis de 1 hora e os aeroportos están a 1 hora e casi 2 horas de distancia, pois se non funciona en Euskal Herria, vostede imagínese aquí en Ortigueira que estamos afastados, porque grazas ao seu partido, na Xunta de Galiza, as nosas infraestructuras, que veremos máis adiante tamén, están abandonadas, tanto por estradas como por ferrocarril. Entón, nós temos moitísimas dúbidas de se isto vai funcionar ou non. Con todo, nós queremos que funcione. E non estamos dicindo que sexa un gasto. E todos os investimentos, se teñen unha planificación para o futuro, pois moito mellor. Pero, o dito, unha cousa non é gastalos ou invertilos, despois é mantelos.
E temos aquí exemplos suficientes no Concello de Ortigueira de que vostedes gastaron moitísimo cando gobernaron e sufrimos as débedas moitísimos anos despois. Pero, bueno, volvamos ao punto que é o Plan Estratégico de Subvencións, que tampouco queremos facer un debate teórico sobre este plan, se cumpre ou non cumpre a lei, porque sabemos que noutros concellos isto leva anos funcionando así e relativamente ben. O problema aquí é outro, como sempre. O problema é que vostedes traen hoxe este plan estratégico de subvencións falando de planificación, control, seguimento e transparencia. E todo isto despois do que vimos na depuración contábel, no suplemento de crédito e no plan económico financeiro. Non teñen plan, non teñen planificación, non teñen xestión, non teñen absolutamente nada e agora nos queren traer un plan estratégico de subvencións. Os puntos anteriores deixaron ben claro que este goberno caracterízase pola falta de todo isto. E hai un dato que, como vostedes dicían na oposición, señor Calvín, é demoledor. Hai subvencións sen pagar desde o ano 2012. Desde o 2012, señor alcalde. Case 20.000 euros en obrigas pendentes con asociacións culturais, veciñais, deportivas, todas deste concello. E que xa non van a cobrar. E isto é importante que o saiban todos os clubes, todas as asociacións, que van a quedar sen 20.000 euros para cobrar, grazas aos gobernos do Partido Popular entre 2011 e 2015. E é certo que veñen de atrás, pero tamén é certo que é o seu partido o que gobernaba Ortigueira con maioría absoluta. E despois de que desde o BNG levemos anos pedindo convenios claros e bases de subvención. Por fin nos traen un plan estratégico. Por fin, despois de 3 anos batallando para que o fagan, fixérono. Un plan que fala de control, indicadores e avaliación anual. Pero iso xa tiña que estar facendo desde hai anos, non no último ano de mandato. Vemos que hoxe o que traen, e o que dixo a señora Ana Franco, é electoralista. Só o fan pensando nas eleccións de 2027. Todo o demais lles dá absolutamente igual. E ese é o problema de fondo. Aquí non faltaban ferramentas, faltaba xestión e planificación. E chega xusto agora, para que quede a sensación falsa de que o Partido Popular fixo algo neste concello. Por iso este plan chega tarde, mal e sen ningún tipo de autocrítica. E volvemos a pedir depuracións no seu goberno. Polo menos podemos dicir que despois de insistir anos, o PP por fin escoita e vai aplicar bases claras, concorrencia, transparencia e planificación no papel. Despois na realidade xa veremos o que pasa. Tal e como viña solicitando o BNG desde o ano 2023. De feito, desde maio de 2023 que entramos aquí na corporación, estivemos pedindo isto. Por coherencia, co que pedimos e exiximos, non podemos votar en contra, pero tampouco imos avalar sen máis un documento que, sendo correcto no papel, choca coa realidade da súa xestión, señor Calvín. Porque un plan non cambia nada se non cambia quen xestiona e como xestiona. E nós, repítolle, solicitamos cambios no seu goberno. E hoxe, cos datos en riba da mesa, non hai ningunha garantía de que iso vai a pasar. A menos que, como lle digo, no primeiro punto, depuren responsabilidades. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, eu o primeiro que quería decir deste tema é que a pesar de que aprobamos hai 4 anos, o sea, no mandato anterior, digamos, unha ordenanza sobre o tema das subvencións, estamos prácticamente todos aquí, excepto pois o señor Xal e algún concelleiro máis. Nesa ordenanza decía que ese plan estratégico de subvencións tiña que ser aprobado polo Pleno. Sin embargo, pois hai uns meses a nosotros nos sorprendeu ver un decreto de alcaldía aprobando o plan estratégico de subvencións. Nosotros falamos cos técnicos, efectivamente, que tampouco estaban aquí cando se aprobou aquela ordenanza, nos dixeron que este plan estratégico tiña que vir a pleno. A mí o que non me sorprende dos que non estaban aquí cando se aprobou, pero sí me sorprende do resto dos concelleiros que sí estábamos aquí, que pretendesen aprobar este plan estratégico a través dun decreto de alcaldía e non traendo ao pleno que o que aprobamos naquela ordenanza. En canto ao plan, pois podemos estar máis ou menos de acordo coas subvencións nominativas ou cos importes.
O que sí que pediríamos, que o pedimos xa varias veces, bueno, pois pouco caso se nos fai, pero pensamos que é algo moi importante, é que se modifica a ordenanza de emerxencia social, porque ás veces se dota dunha cantidade, pero esa cantidade non se gasta porque a ordenanza pois non permite axudar a todo o mundo ao que se lle debería axudar. Hai moitas persoas que necesitan esa axuda de emerxencia social a que non se lle dá porque coa ordenanza que temos non é posible. Todos coñecemos exemplos de xente que solicitou esta axuda e que se quedaron sin ela a pesar da grande necesidade que tiñan. É algo reiterativo que o levamos pedindo xa, o pedimos no outro mandato, tampouco se nos fixo moito caso. Penso que unha vez de meter 35.000 euros en axudas de emerxencia social, o ideal sería que ese gasto sí que se fixera e que fose a xente que o necesita e que non quede xente que necesita ese tipo de axudas sin elas, porque temos unha ordenanza que está totalmente anticuada, vamos a decirlo así. E despois tamén o que pedimos é que sexan áxiles na concesión destas subvencións, porque, todos sabemos como funcionan as asociacións, todos sabemos as necesidades que teñen de financiamento, de cartos para facer actividades. Non me gustaría que chegásemos a final de ano e que tivésemos todas as subvencións sin dar, sin otorgar e, sobre todo, sin pagar. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Eu personalmente, os meus compañeros tamén do noso grupo, estamos contentos, satisfeitos de que hoxe se poida traer a pleno este punto. Porque se o grupo SIOSOI non apoiara os presupostos no seu momento, isto non se podía facer. Ese é o máis importante de todo. Creo que todos estamos contentos e podemos vender tanto as Promoro, Fútbol, Cofradía e todas as persoas o que conseguimos hoxe no pleno, pero consíguese gracias a que o SOI no seu momento apoiou eses presupostos tan controvertidos, non? Contento de que as Promoro, o Fútbol, a Cofradía de Pescadores, as asociacións de veciños, os grupos culturales, o Xeoparque, poidan recibir este diñeiro. Hoxe aprobámolo, dentro dun mes entrará en vigor e poderán recibir estes cartos que necesitan. Pero non foi sin esforzo, non foi sin negociación, non foi sin acordo. Nada máis, señor alcalde. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Cartelli. Muchas gracias. El asunto es la ratificación y aprobación por el Pleno del Plan Estratégico de Subvenciones del periodo 26-28 y del anexo operativo anual del 26 de este Ayuntamiento. Quiero aquí añadir algo, efectivamente, porque dijo el señor Xial que aquí se leen las cosas y que no debatimos. Y yo siempre me pregunto que existen unas comisiones informativas donde se explican todos los expedientes y todo lo que se va a presentar el Pleno, y a mí me parece, a lo mejor es por ignorancia, que en esas comisiones informativas se podía hablar de las diferencias que encontramos y llegar ya al Pleno con puntos aclarados y algunas cuestiones debatidas. Esto le produce risa porque es de una gran ignorancia. Muchas gracias, porque a mí me gusta saber. Gracias. Muy bien. Pues voy a seguir con esto, con lo que estaba leyendo del expediente 86. La actividad subvencional de las administraciones públicas se rige por un artículo que es de la ley del 17 de noviembre del 2003 y donde dice que estas subvenciones deben planificarse de acuerdo con el denominado Plan Estratégico de Subvenciones, donde debe concretarse los objetivos y los efectos a lograr, el plazo para su consecución y los costos previsibles y fuentes de financiación. Todo ello estará supeditado al cumplimiento de la estabilidad presupuestaria. En el expediente del PES de este Ayuntamiento para el periodo 26-28 se contemplan 6 ejes estratégicos y su desarrollo anual se efectuará mediante el anexo operativo que estará vinculado a estos presupuestos. Este anexo operativo del 26 para el desarrollo del plan estratégico
tiene un importe total previsto de 263.300 euros, distribuidos entre subvenciones nominativas, ayudas directas, procedimientos de concurrencia competitiva y premios. Todo este expediente se acompaña de una serie de documentación, fundamentos jurídicos, ¿verdad? Entre ellos la Ley Reguladora de Bases de Régimen Local, que es la que determina las atribuciones de la alcaldía y del Pleno. O sea que el alcalde es perfectamente compatible para hacer este plan estratégico. Consta además de un informe técnico que, después de estudiarlo, considera que todos los datos de este informe son favorables. En virtud de todo lo expuesto, el Pleno de la Corporación propone al Pleno de la Corporación la adopción de los siguientes acuerdos. Ratificar en todos sus extremos el PES del Ayuntamiento para el periodo 26-28 y el anexo operativo anual del 26. Aprobar por el Pleno el PES 26-28 como instrumento que programa la planificación de las subvenciones municipales. Aprobar por el Pleno el anexo operativo anual del año 26 con una previsión económica, como ya se ha dicho, de 263.300 euros. Esto será llevado por un seguimiento y una evaluación anual del plan y la publicación del acuerdo, así como el PES y del anexo 26 en la sede electrónica y el portal de transparencia. Con respecto al PES, habíamos dicho más arriba que gira alrededor de 6 objetivos o de 6 ejes. El eje 1, que es una cohesión social y atención a situaciones de vulnerabilidad, es decir, de emergencia social y apoyo a entidades sociales. El eje 2, que se refiere a la educación y la igualdad de oportunidades. El eje 3, a la cultura. El eje 4, a deportes y hábitos saludables. El eje 5, a apoyo al tejido comercial y marinero. Y el eje 6, al apoyo a asociaciones vecinales. Desde el punto de vista financiero, los costes del PES se derivarán de las consignaciones presupuestarias de cada ejercicio. Y en el supuesto de restricción de crédito se priorizarán las circunstancias incluidas en el eje 1, es decir, la cohesión social y atención a situaciones de vulnerabilidad, que todo ello estará debidamente motivado, y las funciones de fiscalización del PES las ejercerá la intervención municipal. Gracias. Muchísimas gracias, señora Cartelle. Eu simplemente comentar que o que estamos intentando facer, como se ven falando en toda esta sesión, pois é poñer orden nos distintos aspectos que son importantes, e este era un deles, non? O Plan Estratégico de Subvencións é un documento exixido pola legislación vixente nas bases de execución do propio orzamento municipal. Por tanto, era unha obriga para nós presentalo. Contempla o período dende o 1 de xaneiro do ano 26 ata 31 de decembro do ano 28, aínda que en cada exercicio desenvolveránse mediante un anexo operativo anual para que este ano 26 xa consta que isto está no noso expediente. A execución está, como non pode ser de outra maneira, condicionada á existencia do crédito adecuado e suficiente en cada exercicio. Contémplase tamén as subvencións que o Concello ten previsto conceder, tanto nominativas, a través de convenios existentes, como as reguladas nas ordenanzas fiscais, as que se concederán por concurrencia competitiva ou por premios. Foi elaborado polos servicios económicos e conta co informe do técnico municipal. E agradezo públicamente ao Partido Socialista que apoyara o orzamento, porque isto era moi necesario. O señor Muras, o portavoz, estaba dicindo ahora, axudas tan importantes como son as das Promor ou as de calquer club de fútbol ou tamén o pádel ou outras asociacións culturais, pois necesitan financiación e necesita que o Concello este con eles. E, polo tanto, isto era necesario. E se fixo neste goberno. Por lo tanto, moitas gracias a todos. Pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias a todos. E pasamos logo
punto número 6, que é o expediente 265/2026, convenio de colaboración coa Deputación Provincial de A Coruña para encomendar a xestión material da selección de personal funcionario interino para postos de arquitecto-arquitecta técnico. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 20 de marzo do ano 26. Cando queira, señor secretario, moitas gracias. Gracias, señor alcalde. Damos conta do extracto da parte resolutiva deste ditame. En atención ao exposto, considérase que no expediente queda debidamente xustificada a necesidade de conveniencia de aprobación do devandito convenio, polo que elevase ao pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, encomendar a xestión material da selección do persoal funcionario interino para postos de arquitecto e arquitecto técnico na Deputación da Coruña. Segundo, aprobar o convenio regulador desta encomenda de xestión co contido transcrito no anexo. Terceiro, facultar ao señor alcalde para que, como representante legal desta corporación, asine este convenio e súa documentación complementaria. Cuarto, remitir certificación deste acordo á Deputación da Coruña xunto coa correspondente solicitude de adhesión ao referido convenio. Quinto, unha vez asinado o convenio, publicar na sede electrónica a información a que se refire o artigo 8.1b da Lei 19/2013 de 9 de decembro de Transparencia, Acceso a Información Pública e bo Goberno. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 5 votos a favor dos concelleiros dos grupos do Partido Popular, PSDG, PSOE e unha abstención da concelleira do Grupo Municipal de Primeira Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a demandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Tendo o Goberno, valórase positivamente a firma deste convenio, dado que se elimina a necesidade de que o Concello teña que tramitar o proceso de selección de persoal funcionario interino para os postos de arquitecto e arquitecto técnico. Desta forma, elimínase a carga de traballo e tamén se elimina os gastos de constitución de tribunais, dado que ten que vir o persoal de outras administracións. E desta forma tamén é máis doado no caso de falta de persoal en urbanismo para a súa contratación. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Rosal. Grazas, señor alcalde. Outro punto, é a terceira vez que yo repito. Ademais, no punto anterior, houve alusións tanto a señora Franco como a min. Entón, o mínimo que debía de facer é deixar ter un segundo turno de palabra para poder responder. Pero, bueno, pasado o punto, non vou enredar nel, xa falaremos nalgúna comisión, nesas comisións nas que podemos preguntar moitísimo, que imos contestar no pleno, chega ao pleno e non contestan. Para iso sirven as comisións, señora Cartella, para que nos presentemos preguntas e vos non as respondades. Pero, bueno, imos ao convenio da Deputación, nós imos apoiar este punto, esta proposta, porque consideramos que é unha necesidade urxente deste Concello, dotar de persoal o Departamento de Urbanismo. Mais que nada, porque recibimos, ao longo destes anos, un montón de queixas continuas da nosa veciñanza sobre a tardanza en chegar as licenzas para facer obras e arranxos nas súas casas e vivendas. E destas queixas, solamente, tamén sexan conscientes os concelleiros e concelleiras do Goberno Municipal. Por lo tanto, esperamos que agora que imos asinar este convenio se axilicen os procesos e os tempos. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. En canto ao convenio, nós estamos de acordo. En canto a alusión que me facía antes a señora Cartelle, bueno, xa lle contestou o señor Xal. A mí faltame a comisión a que preguntemos algo por unha cousa e algún concelleiro nos aclare ningún dos temas que nosotros plantexamos na comisión, co cual é moi complicado así chegar a acordos. Moitas gracias. Yo creo que asistimos a distintas comisiones, porque yo nunca les he escuchado que hiciesen ninguna pregunta. Gracias. Moitas gracias. Non sei se quere dicir algunha cousa, señor Xal, señora Franco. Non? Ten a palabra o señor Muras. Con respecto ao punto, nós estamos de acordo na delegación e que se complementen as plazas de arquitecto técnico para apoio á arquitecta municipal para que saian adiante todos os expedientes que hai solicitados. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Cartella. Bueno, pues como sabemos, el expediente 265 trata de la adhesión al convenio interadministrativo de cooperación entre la Diputación de La Coruña y los ayuntamientos de menos de 20.000 habitantes,
con objeto de encomendar la selección del personal funcionario interino para los puestos de arquitecto y de arquitecto técnico. Este convenio fue aprobado por el Pleno de la Diputación Provincial de La Coruña el 3 de octubre del 25 y el día 7 de octubre del 26 se recibe en este ayuntamiento una circular en la que se informa de la posibilidad de suscribirse a dicho convenio. Por providencia de la Alcaldía, con fecha del 9 de marzo del 26, se dispone de la iniciación de los trámites para suscribirse a dicho convenio, por lo que se dispone de la realización de una memoria justificativa en la que se exponen las razones de necesidad y oportunidad de colaboración. Y según se expone, la suscripción a este convenio implicaría una disminución de la carga de trabajo en los distintos departamentos administrativos del Ayuntamiento. En determinadas ocasiones, la Secretaría General puso de manifiesto la escasez de recursos humanos para la realización de las tareas en los distintos departamentos. Y como punto importante también, reduce la carga de trabajo y supondrá un ahorro en cuanto a gastos se refiere para la organización de los procesos selectivos. Por otro lado, el Departamento de Urbanismo, en el momento actual, no cuenta con personal suficiente para llevar a cabo el trabajo diario, además del trabajo acumulado. Podemos concluir, con respecto a esta memoria justificativa, que la firma de este convenio es de interés público, social y económico. Además, consta también de un informe jurídico en el que se explica todos los antecedentes y la legislación aplicable y los fundamentos jurídicos. La formalización de esta gestión depende del Pleno de la Corporación con su voto favorable. El convenio será efectivo a partir del día de su firma con una duración anual que se puede prorrogar 4 años como máximo. Nada más. Gracias. Moitas gracias, señora Cartelle. Simplemente comentar que é evidente que este convenio é bon para o Concello de Ortigueira, xa que nos permitirá cubrir interinamente as vacantes que por distintos motivos se produzcan nas prazas de arquitecto ou arquitecta técnico, dun xeito áxil, xa que todos sabemos os problemas e atrancos que supoñen para os concellos e para a veciñanza que as prazas permanezan vacantes por moito tempo. Por outra banda, este convenio elimina a necesidade de que o Concello teña que tramitar os procesos selectivos para as constitucións das respectivas bolsas de emprego, eliminando, por tanto, a carga de traballo nos distintos departamentos administrativos municipais, cualificadores dos procesos que xa o Concello pois non temos ese personal cualificado para poder facelos. Por iso, consideramos necesario adherirnos a este convenio, ao igual que o fixemos co convenio da Academia Galega de Seguridade Pública para os procesos selectivos das prazas de policía local e auxiliares. Como estamos a encomendar a execución de competencias municipais, é necesario que o acordo se adote por maioría absoluta, polo que pido e agradezo a toda a corporación pois o apoio e tamén informalos de que a oficina técnica conta con outro arquitecto que xa está traballando, que está contratado por 9 meses, prorrogables outros 9. Por lo tanto, o esforzo deste goberno neste ámbito, nesta oficina, sabendo que é moi importante para o Concello de Ortigueira, pois está sendo, creo eu, o axeitado. Votos a favor deste ditame? Votos en contra? Unanimidade. Moitas gracias á corporación, porque creo que é un bo convenio. Pasamos logo ao punto número 7, que sería o expediente 209/2026, que é o irmanamento entre o Concello de Vélez Rubio, Almería, e o Concello de Ortigueira. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 20 de marzo do 2026. Cando queira, señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto da parte resolutiva deste ditame que indica: proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, impulsar o irmandamento entre o moi nobre Concello de Ortigueira e o municipio almeriense de Vélez Rubio, atendendo os lazos históricos que vinculan ambos territorios co propósito de fomentar o coñecemento mutuo, así como o intercambio cultural, histórico e social entre ambas poboacións. Segundo, comunicar o acordo plenario ao Concello de Vélez Rubio aos efectos pertinentes.
Terceiro, facultar ao alcalde para a realización de cantos trámites sexan necesarios para o desenrolo e execución do acordo. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 5 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, do PSDG-PSOE e unha extensión do concelleiro do Grupo Municipal de Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a demandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Isto o acordo plenario do municipio de Vélez Rubio de data 26 de xaneiro no que se manifesta a súa intención de establecer lazos de amizade a través do irmandamento entre ambos municipios, sendo aprobado por unanimidade e dado o interés de Vélez Rubio e visto o informe do noso cronista, vese positivo dito irmandamento á hora de impulsar a colaboración recíproca atendendo aos lazos históricos que vinculan a ambos concellos e fomentar o coñecemento mutuo, así como un intercambio cultural, histórico e social. Señora Rego, ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Nos apoiamos esta proposta sin ningún tipo de dúbidas. Tamén queremos agradecer o documento que fixo a chegar o cronista, moi interesante, e que, bueno, pola nosa parte debería ser facer público para que toda a veciñanza de Ortigueira teña acceso a él e coñeza tamén un poquinho da nosa historia, non? Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Nos, pola nosa parte, tamén estamos de acordo co hermanamento co Concello de Vélez Rubio. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Muras. Por a nosa parte tamén, de feito, cando estaba o mandato estiveron aquí o concelleiros de Vélez Rubio, aos cales enviamos un saludo e estamos moi contentos de que este paso se dé adiante. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra o señor Cartelle. Non tengo nada que añadir. Gracias. Moitas gracias, señora Cartelle. Pois, isto simplemente comentar que o obxecto deste irmanamento é estreitar lazos de amizade, como decía o noso secretario, culturais, históricos e sociais, entre o Concello de Vélez Rubio e o Concello de Ortigueira. Compartimos, saben vostedes, que o escudo heráldico e tamén vinculacións históricas que fai constar o noso cronista oficial Carlos Breixo no seu informe detallado que faremos público para que a xente, pois, como non pode ser de outra maneira, pois o coñeza. Incluso intentaremos pois facer algunha ponencia e tal para que isto se dé a coñecer como se merece. O alcalde me comentaba que xa estuera ele aquí porque leva no cargo pois, moitos anos, creo que no ano 3 ou no ano 4, e, bueno, intentaran tamén facelo de aquela, ao final, pois, non puidera ser, e a él estaba encantado de dar este paso, e, oye, hoxe o traemos aquí a pleno precisamente para que isto se ratifique e se poida levar a cabo. Votos a favor? Unanimidade, moitísimas gracias. E pasamos logo ao punto número 8, que sería o expediente 517/2026, moción sobre a grave problemática do lobo e a defensa do sector gandeiro. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 20 de marzo do ano 26. Cando queira, señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta da parte resolutiva deste ditame que di: apelando ao sentido de responsabilidade institucional desta corporación, o Grupo Municipal do Partido Popular somete a consideración do Pleno os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno de España a garantir un marco normativo que permita unha xestión eficaz e equilibrada da población do lobo, tendo en conta a realidade do medio rural e a protección das explotacións gandeiras. Segundo, instar ao Goberno de España a que recoñeza que o estado de conservación do lobo é favorable, tal como se acreditou no informe aprobado polas comunidades autónomas. Terceiro, permitir ás comunidades autónomas, en particular a Xunta de Galicia, adoptar medidas de control poboacional e batidas controladas baixo criterios técnicos de seguridade para reducir os ataques ao gando e garantir a protección das explotacións gandeiras. Cuarto, recoñecer e defender o papel fundamental do sector gandeiro, especialmente da gandería extensiva como actividade esencial para a economía rural, a fixación de poboación e a conservación do territorio. Quinto, dar traslado deste acordo ao Goberno de España, a Xunta de Galicia e as organizacións representativas do sector gandeiro. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do PSDG-PSOE de Primeiro Ortigueira, acordou determinar favorablemente a devandita moción e propoñer o pleno aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego.
Bueno, a problemática do lobo dende fai bastantes anos está sendo unha lacra para o sector gandeiro e soamente os gandeiros son os verdadeiros coñecedores de dita problemática. E pese a que xa se leva moitos anos a sufrila, aínda non se crearon as ferramentas para xestionala. É necesario incrementar as axudas económicas, tanto pola perda do animal como para tomar as medidas de protección nos pastos. Seguen a darse axudas sin darse axudas cando non queda rastro do animal cando sufren o ataque. É dicir, que queda moito traballo por facer. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor alcalde. En primeiro lugar, desde o BNG queremos trasladar unha mensaxe clara de apoio e solidariedade coas gandeiras e os gandeiros do noso concello, especialmente coa gandaría, que desempeña un papel fundamental na conservación do noso medio rural, na prevención de incendios e no mantemento da paisaxe e dos espazos naturais de Ortigueira. Agora ben, este apoio non pode ser retórico nin oportunista, como vemos na moción do PP de Ortigueira. Debe traducirse en políticas públicas, locais e autonómicas reais. Señora Rego, si que hai ferramentas. Hai un plan autonómico do lobo por parte da Xunta de Galiza e que non se fai efectivo. E este plan debería de garantir a viabilidade das explotacións e a convivencia coa fauna salvaxe, sen caer en discursos simplistas que sitúan o lobo como o único responsable dos problemas. E a situación norteira, como en moitas comarcas da Galiza, non se explica só pola presenza do lobo. É consecuencia de décadas de abandono do rural por parte da Xunta de Galiza do Partido Popular, da perda de explotacións familiares, da falta de relevo xeracional e da ausencia de políticas locais e autonómicas de apoio á gandaría extensiva. Neste contexto, os conflitos coa fauna salvaxe son un síntoma das carencias estruturais, non a causa principal. No noso concello, a resposta da Xunta foi claramente insuficiente. Medidas de prevención como peches axeitados, sistemas disuasorios ou o uso de mastíns non recibiron o apoio necesario, por non dicir que ningún, e as compensacións polos danos sufridos son lentas e limitadas. Isto deixa especialmente vulneráveis as explotacións pequenas, moitas delas en zonas de montaña do noso concello, que son vitais para fixar poboación e conservar o noso territorio. Mentres tanto, a moción do PP céntrase en controlar a poboación do lobo, sen recoñece que existen ferramentas legais e programas de prevención e acompañamento, infrautilizados pola falta de vontade política e de apoio económico. Por todo iso, desde o BNG, defendemos unha resposta integral e local, baseada en criterios científicos que combine apoio económico e técnico ás gandarías de Ortigueira, compensación rápida e suficiente polos danos, medidas de prevención adaptadas ao noso territorio e ás explotacións locais e o mantemento dunha gandaría viva con eixo de conservación do noso medio rural e de prevención de riscos ambientais. En resumo, o noso compromiso co sector gandeiro de Ortigueira é firme. Queremos un rural vivo, seguro e sustentável, pero con medidas reais e non con discursos partidistas. En definitiva, o que vemos é a un PP que leva 17 anos gobernando a Xunta e que centra o debate exclusivamente no lobo, pero evita asumir calquera tipo de responsabilidade e ignora as necesidades reais da nosa veciñanza e das explotacións do noso concello. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, é curioso, non? Que hai 5 anos, primeiro Ortigueira presentou unha moción na que se pedía protección aos gandeiros ante os ataques do lobo. E vostedes, señores do PP, votaron en contra. Votaron en contra de controlar as manadas de lobo que aparecían en Ortigueira, votaron en contra de mellorar as compensacións aos gandeiros polos danos do lobo e votaron en contra de mellorar as axudas para os tierres. E agora resulta que 5 anos despois nos trae unha moción a que instan ao Goberno Central a varias cousas, pero olvídanse de que tamén a Xunta de Galicia ten algunha responsabilidade neste tema. Estamos de acordo en que se debe recoñecer o estado de conservación do lobo como favorable, porque iso é o que pode permitir precisamente o control das manadas, pero debería pedirse tamén na moción que dende o Goberno Central se fixera un censo actualizado e real do lobo en cada comunidade autónoma. En canto ao punto 3, no que se pide que a Xunta poida adoptar medidas de control poboacional e batidas controladas, polo que sabemos e polo que leímos na prensa, ese control
está suspendido polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, non polo Goberno Central. Parece que outras comunidades sí que o están a facer, pero que en Galicia está paralizado pola xusticia galega, según di na prensa, como digo, porque non se justifica convenientemente a necesidade desas batidas. Decíamos tamén que dende a Xunta se poden mellorar varios aspectos para axudar os gandeiros nesta problemática. En primeiro lugar, os gandeiros están recibindo as axudas entre 6 meses e 1 ano despois de sufrir os ataques, un prazo completamente inasumible que debe reducirse sin demora. En segundo lugar, nos din que en moitas ocasións ponse en dúbida polos propios asentes medioambientais que o ataque sexa producido polo lobo e non por cans salvaxes, digamos, e ante esa dúbida, pois o expediente non se tramita e os gandeiros quedan sin ningún tipo de axuda. En terceiro lugar, algo relacionado con isto, e que xa pedíamos tamén naquela moción de fai 5 anos, as axudas polos tierres están totalmente fora de mercado, con unhos valores que non se acercan nin de lonxe aos custos reais. E por último, inclúo aquí tamén as axudas polos danos do xabarín, porque pois os presupostos da Xunta non son suficientes para atender todas as axudas que se solicitan durante o ano, polo que moitas delas se trasladan ao ano seguinte e así sucesivamente, polo que os tempos de espera para cobrar as axudas en moitos casos pois se eternizan. A min gustaríame que neste tipo de cuestións que afectan a veciños e a empresas ortigueira, pois que deixásemos fora aos partidos, digamos, e que mirásemos simplemente polas persoas afectadas, polos veciños, polas gandeirías, etc. Traer unha moción sobre a problemática do lobo na que só se insta o Goberno Central, pero se deixa fora a Administración Autonómica, entendo que por mero interese partidista, pois flaco favor lle fai aos veciños e ás persoas adicadas á gandería ortigueira. Nos leímos hoxe precisamente na prensa que en San Sadurniño o PP presentou esta mesma moción, o BNG fixo unha emenda solicitando todas estas cousas dende a Xunta de Galicia, digamos, e entre todos aprobaron por unanimidade a moción, que sería o máis normal, non? Que lle pedísemos a todas as administracións implicadas, que neste caso son 2 ou 3, incluímos ao Concello, pois que poñan da súa parte para solucionar esta problemática. Intentar responsabilizar somente a unha administración por mero interés partidista, pois, como decía, flaco favor lle facemos aos veciños e ás ganderías de Ortigueira. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Muras. Ben, moitas gracias. Bueno, eu en este sentido tamén estamos de acordo con o que se comentou agora por parte dos compañeiros de oposición, non fai falta repetilo, e como digo noutras ocasións, este tipo de mocións tan importantes que van en defensa dos intereses dos nosos veciños que teñen gando de forma profesional ou non, pois debémosla levar todos xuntos. Debemos, en lugar de que sexa unha moción de un partido, sexa o Partido Popular, PSOE, Primeiro Ortigueira ou BNG, que sexa unha declaración institucional de todos os partidos. Hai tempo a falalo, a comentalo nas comisións informativas, e sempre fai máis forza unha declaración institucional de toda a corporación que unha moción de un partido solo. Cando é un tema tan importante, tanto calado, onde os nosos veciños necesitan axuda económica e asistencia para mellorar a situación que hai, pois estou de acordo tamén nese sentido, que non sea un partido solo, que vayamos todos xuntos a elo e que o faigamos unha declaración institucional. Pódese aprobar, aprobarase o que é a moción ou non, pero tamén pode convertirse en declaración institucional se se retira e o acordamos, claro. Iso como vexe vostede, señor alcalde. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra, señor Cartello. Gracias. La gestión de la colonia de lobos es un tema complejo y que requiere un enfoque integral y sostenible. Podemos plantear varios puntos. Realizar un seguimiento de las colonias de lobos, su comportamiento para ver sus patrones de movimiento y sus hábitos alimenticios. Protección del ganado con vallas electrificadas, perros de guardia entrenados y protegidos con collares especiales, ¿verdad? Gestión del hábitat, mejorar el hábitat de los lobos y su presa natural, como pueden ser los ciervos y los jabalíes, para reducir la presión que hacen sobre el ganado. Punto muy importante, compensación a los ganaderos
y colaboración entre las administraciones locales, regionales y nacionales para gestionar las colonias de lobos de manera efectiva. Gracias. Moitas gracias. Eu, como lles comentei antes, cando facemos algo disto, pois sempre facemos porque, como ben saben, e o dixo o compañeiro do BNG, o señor Xal, pois temos unha gandería potente en Ortigueira, gandeiros e gandeiras que traballan no rural e que todos me manifestan, os que veñen ao meu despacho, e lles podo garantizar que veñen todos ou casi todos, e me dicen que o problema é o lobo. Que o lobo ninguén na cadena trófica pois non ten ningún depredador e polo tanto campa as súas anchas. Me trouxeron vídeos porque os teñen pois con cámaras e con cousas para velos e o certo e verdade é que arrasan con colonias de cabras, de ovellas, de cabalos, de potros, de todo, por lo menos de terneros e de vacas. E é ahora mismo o gran problema que ten o gandeiro e así non lo fan chegar. Por lo tanto, esta moción vai na línea de ir ao problema que ahora mismo está sendo o lobo. E non é que o diga eu, é que mo dicen eles, que non son capaces nin con cierres, nin con mastíns, nin con todas as medidas que poden utilizar de eliminar a cantidade tan grande que hai de manadas de lobos no noso Ortegal, aquí, non xa no resto de Galicia, que me imagino que tamén, pero aquí en Ortigueira, que é o que nos compete. Por tanto, esta declaración, esta moción vai en esa línea, en intentar que o que ten a competencia, que é unha competencia de, parece o lóxico, non, de intentar, pois, dunha maneira ordenada e con criterios científicos, pois, atacar a esta lacra que é o lobo cando está descontrolado a nivel cinegético. Por lo tanto, eu simplemente a traigo e para votala e logo máis adiante, pois se queremos facer outro tipo de cuestións, eu estou aberto a todo isto. Pero bueno, a iniciativa do Partido Popular vai nesta línea que acabo de explicar e eu creo que todos os que estamos aquí, porque vivimos no mismo sitio e os gandeiros pois non lo dicen, me imagino que a todos, non? E vai nesta línea, non vai en ningunha outra, nin vai ou intenta ir contra ninguén, simplemente que recapacitemos e os que teñen a capacidade para decidir, pois que faigan ou nos permitan, pois dunha forma controlada, pois ser capaces de controlar a esta lacra que é ahora mismo o lobo en Ortegal, en Galicia, e eu creo que do Duero para arriba en todo o territorio. Votos a favor desta moción, votos en contra, abstencións. Prospera, moitas gracias a todos, porque entendo que é un problema que a todos nos importa, non? E non solamente nos importa, sino que nos preocupa bastante, non? Pasamos logo ao punto número 9, que é o expediente 523/2026, que é unha moción tamén do Grupo Municipal do Partido Popular condenando o vandalismo contra as sedes do Partido Popular de Galicia. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 20 de marzo do ano 26. Cando queira, señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto da parte resolutiva deste ditame, no que indica: polo exposto, o Grupo Municipal Popular propón ao Pleno os seguintes acordos. Primeiro, condenar os actos de vandalismo cometidos contra as sedes do Partido Popular de Galicia, así como calquera outro acto de naturaleza similar dirixido contra as sedes de formacións políticas democráticamente constituídas. Segundo, rexeitar a utilización de mobiliario e espazos públicos ou privados para a colocación de pintadas que non cumpren coa normativa vixente e con consignas que teñen o único fin de xerar crispación, polarización e alimentar a conflitividade social por seren contrarias á legalidade e ao respeto debido á convivencia cidadá. Terceiro, instar a todas as forzas políticas a absterse deste tipo de prácticas e a condenalas públicamente cando se produzan, como expresión dun compromiso compartido co pluralismo político, o respecto institucional e o uso responsable dos espacios comuns.
reafirmar o compromiso deste Concello coa defensa dunha participación política respectuosa co marco democrático e legal baseada no diálogo, no respeto ás institucións e na convivencia cidadá. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e 3 abstencións dos concelleiros do PSDG, PSOE e Primeiro Ortigueira, acordou dictaminar favorablemente a debatida moción e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Arrego. Bueno, pola miña parte estou, como non podía ser de outra forma, en contra de calquera acto de vandalismo. É certo que se está a incrementar este tipo de prácticas e ataques persoais e iso non se pode consentir nin tomalo como algo habitual. Creo na política respetuosa, no diálogo democrático e respeto ás institucións e aos cidadáns. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra o señor Marco Xa. Moitas grazas, señor alcalde. Queremos comezar a intervención condenando con total rotundidade calquera acto de vandalismo ou agresión política, sexa contra quen sexa. A democracia non se defende con pintadas nin con actos anónimos e desde o BNG sempre defenderemos o debate de ideas, como viñamos dicindo nestes puntos, debate, de fronte con respeto e sen ataques que busquen amedrentar a persoas ou organizacións políticas. Por iso tamén resulta especialmente relevante lembrar que tamén nas últimas semanas a sede do BNG en Viana do Bolo foi obxecto dun ataque vandálico. Descoñecidos vandalizaron as instalacións e a agrupación denunciou públicamente o feito. O Partido Popular non. Calquera acto deste tipo debe ser condenado e investigado con rigor. E como o PP non condenou ese, tampouco, a 8 de outubro de 2025, o PP acusou de facerse a vítima polos ataques ás sedes do PSOE. E tamén no Senado o PP negouse a condear no Senado máis de 240 ataques ás sedes do Partido Socialista Obreiro Español. Esa é a creencia do PP. E queremos aclarar, nós, desde o BNG, con total firmeza que nós, o BNG, non temos absolutamente nada que ver cos ataques, nin cos cartéis, nin coas pintadas, os que fai referencia a esta moción do Partido Popular. Somos unha organización profundamente democrática que defendemos as nosas ideas con argumentos mediante movilización social, coacción institucional e no debate democrático, nunca mediante accións anónimas ou comportamentos vandálicos. Calquera intento de insinuar o contrario, como fai esta moción, é irresponsável e carece de fundamento. O BNG condenou sempre todos os ataques vandálicos. Condenou sempre todos os actos terroristas no Estado español. Todos. E ao mesmo tempo resulta paradigmático e merece ser sinalado. Como noutros momentos durante a pasada campaña electoral, houbo pintadas dirixidas contra persoas e compañeiras e compañeiros desta corporación municipal, desta corporación, señor Calvín, e tamén de persoas que iban nas listas electorais. Nese momento, fomos quen de ver claramente como o PP se colocou de perfil e non expresou solidariedade coas persoas afectadas. Mentres o Partido Socialista e o BNG si o fixemos e trasladamos a nosa solidariedade con esas persoas. O Partido Popular de Ortigueira non. É importante non esquecer estas diferenzas de actitude cando se fala de condena unánime de violencia ou vandalismo. O que vemos nesta moción é, unha vez máis, un intento do Partido Popular de xerar ruído e de desviar a atención do realmente importante, sobre todo despois dos puntos tratados hoxe neste pleno. Pretenden converter feitos puntuais nun debate político artificial para alimentar a crispación, evitar falar dos problemas reais que afectan a veciñanza e tapar a súa mala xestión en Ortigueira. Mentre se trae ao pleno unha moción centrada en cartéis e pintadas, non se queren abordar cuestións estruturais que preocupan a xente de Ortigueira e que lles preocupan de verdade. Por falarlle de algúns temas que se afectan ao noso Concello e dos que lles incomoda falar a vostedes. Por exemplo, temos a situación do servizo de axuda no fogar. Tamén temos a problemática que están vivindo colectivos como os grupos de emergencias supramunicipais, o GES. A cobertura dos postos de médicos nos centros de saúde ou o evidente abandono do Ortegal por parte da Xunta de Galiza nas infraestructuras de transporte. Dito isto,
Seguiremos defendendo o respeto aos espazos públicos e privados e a convivencia democrática. Non compartimos nin xustificamos actos vandálicos contra ningunha formación política. Agora ben, tampouco participaremos en estrategias interesadas nin en xogos partidistas que só buscan alimentar unha narrativa de confrontación que empezou precisamente o Partido Popular. E a vivimos mesmo aquí, no Concello de Ortigueira, cando lle fixeron a vida imposible o Partido Socialista Obreiro Español cando gobernaba este municipio. E non imos perder tempo en polémicas artificiais, mentes hai cuestións estruturais en Ortigueira sen resolver e persoas que precisan respostas reais ás súas preocupacións. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, a min esta moción presentada polo PP de Ortigueira pareceme unha auténtica hipocresía. Nós, primeiro Ortigueira, as persoas que o formamos, estamos totalmente en contra de calquera tipo de ataque a calquera sede, a calquera político e a calquera persoa. Estamos en contra do vandalismo e dos ataques persoais por formar parte de calquera partido político. Estamos en contra dos acosos en redes sociais, dos insultos e da xente que anónimamente crea memes para burlarse de calquera persoa, sexa político ou non. Nós sufrimos todo isto. Sufrimos o acoso nas redes sociais. Sufrimos os memes faltos de respeto que rozaban o delito. Sufrimos no pasado e sufrimos aínda no presente os insultos por parte de algún concelleiro do Partido Popular. E sufrimos tamén hai 3 anos o vandalismo. Pintadas feitas en propiedades privadas, irrespetuosas e delictivas. Tamén o sufriron outros compañeiros con pintadas en edificios e en carpas. Estou segura de que todos o lembramos. E lembro tamén que falamos con membros de Xa, que tamén tuveron algunha pintada, para solidarizarnos con eles. E falamos con membros do PSOE tamén para solidarizarnos con eles. E tamén eles, tanto membros de Xa como membros do PSOE como membros do BNG, se solidarizaron con nós. Pero a vostedes non os vin. Non os vin condenando nada disto. A vostedes non os lembro solidarizándose con nós nin de forma pública nin de forma privada. A ningún. A ningún dos concelleiros que os están aquí, ni a ningún dos que formaban parte do grupo do Partido Popular. Onde estaban? Onde estaban vostedes, señor Calvín, señora Cartelle, que é a que firma esta moción, cando pintaron en Barbos, cando pintaron nas carpas, cando pintaron en Espasante? Ou é que o que lles importa é que vandalicen sedes do PP en calquera concello, pero o que pasa no seu propio concello dalles igual? Ou é que lles dá igual, o que lles dá igual somos os que non pertenecemos ao Partido Popular? O nome da moción xa di moito das súas intencións, condenar o vandalismo nas sedes do PP. Menos mal que despois disimulan e engaden a coletilla de contrasedes de outras formacións democráticamente constituídas. A min esta moción non me sirve de nada. A min sírveme os feitos. E os feitos aquí neste concello os deixan a vostedes, señores do Partido Popular, neste asunto do vandalismo e dos ataques a compañeiros políticos, os deixan en moi mal lugar. Poñerse de perfil cando son outros os agredidos, calar e non decir nada cando os que sufren as pintadas somos os demais, e despois vir aquí a denunciar o vandalismo nas sedes do PP en Galicia, é o que quere que lles diga. Para min é hipocresía. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Moras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, nos, dentro do noso grupo municipal, decir que estamos en contra, que condenamos calquer tipo de acto de violencia, pois sea contra as sedes, contra o que non son sedes, contra fachadas, contra as persoas, porque agora, dentro de un ano, pois estaremos en pre-campaña electoral e a xente parece que, bueno, cambia, transformase, vota 4 anos moi tranquila, chegan a temporada electoral e xa empezan as amenazas, eu sufrinas, de día de noite por aí, e os meus compañeiros tamén, e os demais compañeiros da corporación tamén. Eu creo que todos nós, os 13 que estamos aquí, podemos facer moito en ese sentido, porque
temos a posibilidade de falar cos nosos compañeiros militantes, simpatizantes e xente que nas campañas se implica máis pois por ideoloxía ou polo que sea, e de alguma forma transmitirlles eso, non pedirlles que non fagan ese tipo de actos, que non sean violentos, que non pasa nada, que despois o día das eleccións, ese domingo, pois o cidadán vai votar o que lle pareza, e que a violencia non lle gusta a ninguén, e que os fillos, os nenos pequenos e as nosas mães, pais e irmáns e tal sufren moito, non? Logo, creo que hoxe temos unha moción importante, en este caso pois trae no Partido Popular, podía traer calquera, pero creo que o importante que temos que sacar de aquí é que de todos nós ten que salir esa mensaxe. Senón o que vai pasar é que hoxe aprobaremos a moción ou non, pero dentro dun ano van a empezar estes actos tan desagradables como os que sufrimos e que non veñen a nada, porque ao final son hasta o domingo das eleccións. Despois o lunes seguinte, martes, xa todo o mundo xa se olvida de todo e cada un ao seu, non? Entón creo que debemos de transmitirlle eso aos nosos para que non pase, non? É importante. A mí non me gusta a agresividade que vexo cando veñen as campañas electorales, non ven a nada e ao final todos somos veciños e veciñas. Nada máis, señor alcalde. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra, señor Cartell. Non sei como empezar porque realmente me siento agredida moralmente. El cuadro que describen ustedes es terrorífico y no identifico a ninguno de mis compañeros, ni por supuesto a mí misma, realizando ni siendo cómplices de actos vandálicos. Nos acusa usted de terrorismo vandálico, es muy grave. El vandalismo contra las personas y contra lo público produce la sensación de que se rompe el pacto básico de convivencia, ¿verdad? Hay que ver cuáles son las causas de este terrorismo. Puede ser simplemente llamar la atención o puede ser unas pintadas por odio. Ahora nos toca a nosotros, a todos, ver cuáles son las causas y qué medidas se pueden tomar para evitarla. Muchas gracias. Moitas gracias, señora Cartelle. Esta moción era unha moción aséptica no sentido en que todos estamos en contra da violencia, en este caso que se exerceu sobre compañeiros e compañeiras do Partido Popular en distintos sitios de Galicia, nas súas sedes, e cando pasa en outros sitios, pois este alcalde e a corporación pois está completamente en contra de todos estes actos vandálicos e de toda a violencia que se exerce sobre representantes públicos ou non públicos que representan a organizacións políticas ou sindicales ou o que sea, non? Por tanto, simplemente é poñer encima da mesa un problema que creo que todos sabemos que hai e que é necesario poñerlle coto. En canto que escoitei agora por parte de algún de vos, en concreto o primeiro Ortigueira, están en contra vostedes dos insultos. O viernes 13 de marzo do ano en curso, do ano 26, Calvín el mentiroso. Perfecto. Entonces, eu teño que calar, porque como son do Partido Popular, pois, bueno, hai que aguantar que sea Calvín el mentiroso, que nosotros non mentimos, ni nosotros insultamos e son os feitos e somos completamente asépticos e non estamos en este xogo. Calvín el mentiroso. Bueno, pois a partir de aí non hai máis nada que decir sobre este asunto. Todos os que estamos no grupo de goberno estamos en contra de calquer acto vandálico a calquer organización, a calquera, sindical, política ou de calquera tipo. E creo que ninguén dos 13 que estamos aquí vamos a apoiar nada disto. E eu espero ou quero pensar que todos creemos que dende ningún dos 13 pois se fomenta algo parecido en este caso. Porque se é así, entonces o problema está no que o pensa, porque somos representantes públicos elexidos democráticamente. Por lo tanto, eu todo o meu apoio aos meus compañeiros en distintos sitios de Galicia que en esta ocasión foron agredidos nas súas sedes e incluso
nas súas persoas, por lo tanto, a miña solidaridade con eles dende este espazo. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Prospera o punto, moitas grazas. Pasamos logo ao punto número 12, que son, o punto número 10, que sería a proposición expediente 570/2026, moción dos grupos municipais do PP, do PSDG-PSOE, de Primeiro Ortigueira e do Grupo Mixto, relativa á situación ferroviaria nas comarcas de Ferrolterra, Eume e Ortegal. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura a devandita proposta. Cando queira, señor. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta desta proposición non ditaminada formulada por Ana Matilde Cartelle Fraga como portavoz do Grupo do Partido Popular, Juan Vicente Penabaz Muras como portavoz do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, Ana Belén Franco Martínez, portavoz do Grupo Municipal Primeiro Ortigueira, e Marco Xalo Orizales, portavoz do Grupo Municipal do BNG, e dona María Isabel Rego Martínez como portavoz do Grupo Mixto xunto a ti do Concello de Ortigueira. A parte resolutiva desta proposición é a seguinte. Queremos propoñer os seguintes acordos ao Pleno. Primeiro, instar ao Goberno do Estado e de maneira inmediata restituir as frecuencias e horarios entre Ferrol e A Coruña que existían ata o 9 de xuño, incluindo a relación directa con Madrid e o incremento das frecuencias entre Ferrol e A Coruña para cumprir as necesidades de mobilidade da cidadanía. Isto conleva a aumentar o número de unidades para poder realizar un servizo ferroviario eficaz e eficiente, que non haxa vehículos en Renfe ociosos que poidan prestar o seu servizo. Segundo, instar ao Goberno do Estado a iniciar este ano 2026 o estudio informativo para a modernización da infraestrutura ferroviaria entre Ferrol, Betanzos, Infesta a Coruña, para que sexa unha liña do século XXI que permita a integración da comarca de Ferrol co resto da rede ferroviaria galega e co exterior, onde se contemple a rectificación de curvas, renovación de túneles, duplicación de vía, electrificación, puntos de cruzamento para mercadorías de 750 metros, como exixe a Unión Europea, e a súa inclusión no corredor atlántico tanto de viaxeiros como de mercadorías. Dito investimento ten que supoñer reducción considerable dos tempos de viaxe para que sexan competitivos con outros modos de transporte e o vehículo privado. Instar o Goberno do Estado a resolver este ano 2026 as alegacións ao proxecto de construción do bypass de Betanzos, Infesta e iniciar este ano a redacción do proxecto. Instar o Goberno do Estado a mellora e modernización da infraestrutura e servizos de proximidade entre Ferrol e Ortigueira. O tren de vía estreita non pode continuar cun proceso de degradación progresiva dado que é vital para a vertebración de todo o norte de Galicia entre Ferrol e Ribadeo. Instar o Goberno do Estado a creación dun servizo de proximidade ferroviaria entre Ferrol e A Coruña. Trátase de vertebrar de forma máis eficiente un espazo urbano onde residen 600.000 persoas, que permite unha mobilidade sostible creando unha auténtica alternativa de transporte. Instar o Goberno do Estado a intermobilidade dos diferentes modos de transporte, intermodalidade, perdón. Crear unha rede de transporte comarcal onde estean incluídos todos os modos de transporte colectivos existentes, trens de proximidade, trens regionais, autobuses urbanos, interurbanos, taxis, etc., con horarios tarifas integradas. Esta rede de transporte supoñería a transformación das actuais estacións de tren autobús de Ferrol nunha única estación intermodal máis moderna e funcional. Por iso é necesario a sinatura neste ano 2026 do convenio de construción da estación intermodal entre a DIF, Xunta de Galicia e o Concello de Ferrol e revisar o número de apeadeiros en toda a liña para que poidan cumprir a función de accesibilidade adecuada, mellorando o acceso e que toda a poboación beneficiese dos mesmos. Instar o Goberno do Estado a integración do porto exterior e interior na rede ferroviaria moderna, inclusión do porto exterior e interior na rede básica transeuropea de transporte ferroviario de mercadorías xunto cos tramos Ferrol-Betanzos, Infesta, Lugo, Monforte de Lemos para un maior desenvolvemento industrial e económico da comarca. Instar a Xunta de Galicia a solicitar o traspaso dos medios e servizos de viaxeiros por ferrocarril para a xestión ferroviaria dun verdadeiro servizo
de proximidade á comunidade autónoma, como existe noutras comunidades autónomas, dado que non hai impedimentos legais para iso, o que suporía unha xestión máis próxima tanto á administración como para a cidadanía. A transferencia das competencias debe incluir previa necesidade o compromiso do Goberno Central de rematar todas as obras pendentes, o traspaso material e a financiación necesaria. Instar o Goberno de Estado a impulsar as actuacións necesarias para garantir a chegada efectiva de alta velocidade ferroviaria ás cidades de Ferrol e Lugo, asegurándose unha plena integración no eixo atlántico de alta velocidade. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Si, ao tratarse unha proposición non ditaminada, en primeiro lugar débese proceder á ratificación da inclusión na orde do día. Votos a favor? Sí. Votos a favor? Unanimidade. E agora turno. Sí. Señora Rego. Bueno, esta moción conxunta firmada por todos os portavoces desta corporación co fin de aportar o noso gran e intentar, na medida do posible, solucionar algunhas das continuas carencias que ten en materia ferroviaria. Como así figura no texto íntegro de dita moción, é certo que a deixadez que está a sofrer este medio de transporte nos últimos anos fai pensar que o que queren é que desaparezca. Faltan de investimento, retrasos, falta de persoal, por iso creo que é importante pois, a unión de todos os portavoces para que salga adiante esta moción. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Estamos completamente de acordo con esta declaración institucional por parte do Concello de Ortega e a súa corporación. Mais vale tarde que nunca, en 2023, que a finais trouxemos aquí unha moción e puxemos en funcionamento unha campaña de recollida de sinaturas. En aquel momento todos os grupos políticos, excepto o PP, votou a favor, vostedes votaron a abstención, e vostede mesmo dixo que non tiña constancia destes problemas. Só fixeron falta casi 3 anos en que se dese conta de que sí que hai problemas e agora son ou intentan ser os impulsores desta proposta. Ao final, o tempo lle dá razón de novo ao BNG de Ortigueira. Señor Calvín, só lle pedimos que en futuras ocasións nos escoite un pouquiño máis, que nos faga caso, que verá como así terá máis acertos que erros. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, nos, evidentemente, como firmantes da moción, tamén estamos de acordo. Pensamos que o tema das comunicacións en toda a comarca do Ortegal é un problema recurrente e que parece que non ten solución. Parece que estamos condenados ao olvido, a que nos conformemos con comunicacións de principios do século XX, ata que non quede poboación que utilice esas vías de comunicación. É o tren, son as carreteras, a VAC incompleta, a fibra, todas as conexións co resto do mundo son totalmente deficitarias na nosa comarca. E non deberíamos conformarnos. E, como decía antes, deberíamos antepoñer as necesidades dos veciños aos intereses partidistas. En este Concello deberíamos tamén ser capaces de aprobar todos por unanimidade, como vamos a facer con esta moción sobre a situación ferroviaria, unha petición para que se termine a VAC Costa Norte, para poder estar en Ferrol en menos de media hora, para poder ter a conectividade que ten o 90% dos habitantes de Galicia según o Plan de Infraestructuras da Xunta de Galicia, en lugar de estar entre ese 10% que estamos a máis dunha hora do hospital máis cercano. Porque, ao final, se non o facemos, se non demostramos entre todos que temos esa necesidade de ter esas conexións e de estar máis cerca das cidades, dos hospitales, dos núcleos de población máis poboados, pois terminaremos, desgraciadamente, convertíndonos nun pobo prácticamente fantasma. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. Bueno, este era o que me refería antes cando debatimos a moción do Lobo. Esta é unha moción que vai a salir con forma e con peso suficiente de votos para dar traslado ás distintas administracións. Creo que debemos facer todo en este sentido. Nos aquí, neste tema, pois vemos unha necesidade, vemos que entre todos sumamos forza suficiente para poder darlle solución ao problema, que quedamos incomunicados, e temos que decir que quedamos incomunicados e que non estamos de acordo. Pero si damos traslado da moción co carácter institucional que vai levar e co peso dos 13 concelleiros da corporación,
sempre vai ter máis forza, tanto a nivel de prensa como a nivel de comunicación. Como dixo a compañeira Ana Franco, temos que seguir pedindo para que nos escoite. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Cartella. Nada que añadir, de acuerdo con todo lo que se propone en esta moción. Moitas gracias, señora Cartelle. Nada, eu simplemente añadir que para min é algo moi importante que estas mocións saian adiante e que, beneficie a Ortigueira, beneficie a Ortegal, beneficie a comarca de Ferrolterra e finalmente beneficie a Galicia, que é o que nos interesa, verdad? E se sai de esta maneira, pois máis contentos todos. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias a todos. Pasamos logo ao punto número 11 e por si hai algunha moción de urxencia que se queira presentar. Pois pasamos logo ao punto, sería o punto número 12, resolucións ditadas pola alcaldía dende a última sesión ordinaria. Os concelleiros e concelleiras teñen acceso a resolucións ditadas pola alcaldía a través do libro de decretos, ademais da relación que se redacta para o pleno e que está incorporado neste expediente. O punto número 13, acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local por delegación dende a última sesión. Consta tamén no expediente do pleno a relación dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local. E, por último, rogos e preguntas. En primeiro lugar, vamos a contestar aquelas preguntas que se realizaron na sesión ordinaria anterior e que foron formuladas naquel momento e que se contestan agora, non? A primeira serían as do BNG e nos pregunta: auditoría económica, o inicio da campaña anunciouse unha auditoría económica, saber se se vai a facer e se se está facendo, en que fase está, e se non se fai, explíquenos os motivos no que se vai a facer. Ben, nosotros cando chegamos, xa lle comentamos en algunha ocasión, pedimos unha auditoría ao Servicio de Intervención, donde vostedes xa ten acceso a aquel informe. E agora, se ve en este expediente, pois están depurando todas aquelas cuestións que tiñan que ver con pagamentos, hoxe o veu vostede neste pleno, e estamos levando a cabo pois estas auditorías e temos un servicio de intervención e tesorería que nos axudan nesto moitísimo e así evitamos pois o tema do gasto, que sería ao final algo pois importante para o noso concello, verdad? O segundo que vostede nos pregunta, informe dos diputados do PP en relación da residencia Dolores Dávila. O señor alcalde dixo que ia solicitar polo seu grupo 3 informes vinculantes. Queremos saber se se van a elaborar esos informes e se a resposta é afirmativa, cando os vai a ter, e se é negativa, cal é a explicación. Pois os informes os teñen os compañeiros diputados no Parlamento de Galicia e, como xa lle dixen en outra ocasión, a maneira de requerilos é que os compañeiros ali no Parlamento pois o soliciten a estas persoas que sei que viñeron co seu compañeiro do BNG aquí a residencia Dolores Dávila. Por lo tanto, ese é o canle que me dicen eles polo cal se teñen que solicitar. A terceira que vostede nos pregunta, xa está solicitada a Xunta a hospitalización a domicilio, que xa saben vostedes que é unha realidade e en breve pois será anunciado, e a ambulancia medicalizada para cando a psiquiatría a domicilio e se considera solicitar este servicio. Bueno, pois nosotros, como está vostede vendo, o primeiro que se conseguiu para Ortigueira foi os rayos X, a unidade de rayos X para Ortigueira. Estamos solicitando o ADO a domicilio, a hospitalización a domicilio, que tamén xa lles adianto que é unha realidade para Ortigueira e para Ortegal, e continuaremos coa ambulancia medicalizada, o helicóptero 24 horas e tamén a saúde mental, que sabe vostede que para todos pois é un servicio moi importante cada vez máis na nosa sociedade, verdad? Pregunta cuarta que vostede nos plantexa: onte tiñamos un correo electrónico cunha declaración institucional, non nos contestou e díxonos que se presentara. Entón, cal é o motivo de que non se presentara hoxe aquí? Foi aprobada en todos os concellos da comarca de Ferrolterra. Imagino que se refire vostede a esta moción que acabamos de falar, relativa á situación do ferrocarril. O motivo de que non se sometese ao pleno anterior foi que, dado que se comprometía a adopción de acordos, era mellor facelo a través dunha moción asinada por todos os grupos municipais. E esa foi, xunto que había algún erro, creo recordar que me dixeron no tema dos técnicos que miraron o asunto.
Primeiro, Ortigueira presentou unhas preguntas por rexistro que teñen que ver co tema de Hacienda. Señora Conselleira. Mira, o 5/3 dáselle acceso á información indicando as facturas con entrada no Concello desde o 1 de xaneiro de 2026. Nesa documentación figura data de emisión, data de rexistro, concepto da mesma e importe. A maiores se lle fai unha relación das mesmas sin ter que, como ben di o seu decreto 429/2026, esta autorización circunscríbese exclusivamente ao acceso da documentación preexistente que non incluye a facultade de elaborar documentación específica. A documentación estará completamente disponible para a señora concelleira no plazo de 15 días hábiles dende a notificación da presente resolución. Notificación que a nosotros nos aparece rexeitada do 17/3/26. Está contestada. Moitas gracias, señora Rego. Empezamos logo, se lles parece, preguntas, señor Xal. Sí, perdón. Teño aí varios rogos e varias preguntas. Vou empezar polas que me xurdiron polas súas respostas. A min o do informe que nos acaba de responder non nos vale. Vostede dixo que yo iba a solicitar e que o ia traer aquí. É a súa palabra. É vostede o que non cumpre. Non lle diga aos meus compañeros do Parlamento, nin os seus. Vostede dixo que iba a traer aquí os 3 informes. Entón, faga o seu traballo e tráiaos, porque as persoas da residencia, como a plataforma, esperan ansiosamente, e eu tamén, esperamos ansiosamente a eses informes, a eses 3 informes. O meu deputado, Mon Fernández, sí que fixo o seu informe e publicouno e publicámolo. Non temos ningún tipo de problema, nin temos nada que esconder. Igual vostedes sí, e por iso dilatan este proceso que xa vai casi, non sei se 1 ano ou 1 ano e medio de retraso ese informe. Entón, o rogo é, faga o seu traballo, pídalle os seus informes e faga valer a súa palabra, que tamén dixo que en canto estivese, o primeiro que o iba a recibir era eu. De momento, sigo sin recibilo. Ben, despois outro sobre a auditoría, vostede dixo en campaña que iba a facer unha auditoría externa e caese quen caese. Nin auditoría, nin vai caer ninguén. Entón, volve a incumplir a súa palabra, volve a incumplir as súas promesas electorais. Entón, rogámoslle que se fai unha auditoría faga de verdade e faga ben. Ben, agora veño cos rogos e preguntas que sí que xa tiñamos aquí preparadas, e un dos rogos é que algunhas familias nos fixeron saber que hai deficiencias no colexio e na escola infantil. Rogamos que, se isto é certo, que se revisen e arranxen sen máis demora. Estamos a falar de temas importantes, de espazos onde pasan o día os nosos nenos e as nosas nenas. Outro rogo, que se repite pola nosa parte continuamente e o que parece que non fan caso. Pero hai meses que moitos puntos de luz non funcionan, tanto no núcleo de Santa Marta, pola zona da piscina e o centro de saúde, como en varias parroquias. Rogamos, unha vez máis, que se priorice de inmediato o arranxo do alumeado público pola seguridade da nosa veciñanza. Outro rogo, sobre os paneis informativos. Outro rogo que é recorrente e que temos eses paneis informativos en todas as parroquias do noso concello e a promoción cultural. Non se actualizan desde fai prácticamente 1 ano. Rogamos que se adopten as medidas para actualizalas mensualmente e que se garanta unha programación constante nas parroquias como en Santa Marta. Os cartéis que teñen postos son de abril de 2025. Estamos chegando a abril de 2026, 1 ano de retraso. Outro rogo. No pleno de maio de 2025, desde o Goberno Municipal se afirmou que quedaba anulada unha moción aprobada polo pleno deste Concello sobre a normalización do galego. Esta anulouse sen base legal, sen expediente e sen unha resolución administrativa. Rogamos que o Goberno aclare se recoñece a validez dos acordos do pleno ou non e se comprometa a respetar a súa soberanía, porque estas declaracións individuais son institucionalmente inadmisibles e, de seguir sen resposta, estudaremos outras accións. Outro rogo. Recentemente saiu publicada unha convocatoria da Deputación da Coruña
para a concesión de subvencións destinadas á supresión de simboloxía franquista e á promoción da memoria democrática, cun prazo de solicitude aberto entre o 16 de marzo ata o 16 de abril de 2026. E tendo en conta que este pleno xa aprobou recentemente unha moción nesta materia en novembro de 2025, rogamos ao Goberno municipal que non deixe pasar esta oportunidade, que proceda a solicitude da devandita subvención dentro de prazo e que nesta ocasión dé cumprimento aos acordos adoptados por este pleno. Así mesmo, solicitamos que se informe os grupos municipais das actuacións concretas que se van a incluir na solicitude. E aproveitamos para formular a seguinte pregunta. Teñen previsto solicitar esta subvención ou imos perder tamén esta oportunidade por falta de iniciativa do Goberno municipal? Outro rogo relacionado coas mocións aprobadas, aprobárase unha moción para facer un parque cuberto. En principio vemos que se fai algún arranxo de parques, outros non. Hai un pendente en Senra, vemos que siguen sin cubrir ningún tipo dos parques e vai haber parques que non se van poder utilizar en inverno porque chove moito e no verán porque fai moito sol. Entón, volvemos a rogarlles que empecen a pensar a ver onde poñemos un parque cuberto para que as nosas crianzas poidan xogar ao longo de todo o ano. E comezo coas preguntas. Relacionado co antigo edificio escolar de Loiba, construído polos veciños e as veciñas emigradas a Cuba, estivo isto en debate para diversos usos. En varias ocasións mencionouse a posibilidade de destinar unha parte a albergue de peregrins polo camiño do mar e outra parte a centro de día para persoas maiores. Creo que neste Concello fai un par de anos se aprobou unha moción ou se falou do tema. A nos gustaría saber en que punto se atopa actualmente este proxecto, se hai decisións tomadas ou acordadas sobre o seu uso definitivo do edificio e cal é o calendario previsto para a súa execución e posta en funcionamento. Creo que tamén era unha promesa electoral súa. De momento, en 3 anos, non escoitamos absolutamente nada sobre isto e a nos interesa saber en que punto está e en que vai quedar. Outra pregunta, en relación co proxecto de higiene, conservación, adaptación ao ambiente e equipamento do campo de fútbol de San Claudio. Non sei se lle soa, pero está incluído no posadicional do 2023, se non me equivoco de data. Solicitouse unha prórroga, ou dúas, para rematar as obras en novembro de 2026. Bueno, primeiro foi en novembro, xa que non foi posible cumprir o prazo original de novembro de 2025. O sea que xa levamos 2 anos de retraso, casi 3. De momento non sabemos en que queda esa subvención, nin ese proxecto. Gustaríanos saber en que se vai investir, creo que ascendía a casi 120.000 euros para ese campo de fútbol. Que pasa con esa subvención e que teñen pensado facer con ela? A partir de aquí tamén queremos lembrar o caso do post social, o adicional 2024, no que os materiais financiados pola Deputación chegaron máis dun ano despois do previsto, en marzo-abril de 2025, xerando retraso na execución dos proxectos e servizos á veciñanza, fundamentais, ademais, para o equipo do SAF. Agora, no post adicional 2025, obsérvase que xa se solicita unha prórroga ata setembro de 2026. Recentemente, en xaneiro de 2026, volvimos a aprobar post adicional social e gustaríanos saber en que situación está tamén, porque vemos que, a pesar de intentar ser un goberno que se dedica e que pon prioridades aos servizos sociais, pois vemos que sempre piden prórrogas para que o material, en vez de chegar ese mesmo ano, tarde máis de un ano en ser efectivo. Tendo en conta todos estes antecedentes, que medidas está a tomar o Goberno municipal para asegurar que todos os proxectos financiados pola Deputación, sexa o campo de fútbol, as pistas ou os programas sociais, se executen dentro dos prazos acordados e sen atrasos prolongados, que poñan en risco os investimentos e os servizos á veciñanza? Outra pregunta, estivemos revisando as facturas como labor de oposición que temos que facer e só vou falar das facturas de xaneiro e marzo deste ano 2026. E atopamos que o Concello leva alrededor de 40 copias de chaves en 12 facturas. Gostaríanos saber que tipo de control existe e como se xustifica esta recurrencia de gasto, porque só falamos de xaneiro a 2026 40 copias de chaves. Pero estánse facendo unha cantidade inxente de copias de chaves anualmente.
Xa o detectamos o ano pasado, deixámoslo pasar, porque xa empeza a cheirar un pouco, porque son 40 copias de chaves en 3 meses. Non sei quen leva o control, se firman as facturas por firmar, sen revisar ningún tipo delas, porque hai 40 copias de seguridade, de locais repetidas, recurrentes ao longo dos anos e dos meses, sempre as mesmas chaves ou diferentes, pero que sempre hai copias de chaves. Entón, gustaríamos saber que procesos de seguimento fan disto, de control, non? E outra pregunta. E esta, gustaríame saber realmente, e vou me rir un pouco, porque gustaríame saber realmente cal sería a atitude do señor Calvín e da señora Rego estando na oposición e o señor Muras ali no sillón de alcalde, como se comportarían e como atacarían a persoa. Porque, vamos a ver, é a compra dun smartphone coa súa funda e unha cafeteira que chega aos 600 euros, porque a maiores hai unha comida de outros casi 360 euros, casi 1000 euros. A nosa pregunta é, primeiro, por que se elixe Amazon? Porque as compras estas do smartphone, a funda e a cafeteira foron 350 euros, que vou recordar, e compráronse en Amazon. E a nosa pregunta é, non existen comercios locais? Non existen tendas norteanas que se vendan teléfonos móviles e cafeteiras? Teñen que recurrir realmente a Amazon para facer estas compras. Despois, énchesenos a boca de potenciar e de apoiar o comercio local, pero van vostedes e gástanse 600 euros en Amazon para uns servizos que ofrece Ortigueira. Se non os ofrecese, ainda se podría entender, pero este servizo sí que os ofrece. E despois, o da comida tamén é xa escandaloso. Por que lle temos que pagar todos os veciños e todas as veciñas unha comida a creo que é un xefe territorial? Por que? Pois nada. Despois, vou acabando xa, En varias parroquias houve apagóns de televisión durante días. Que ocorreu exactamente, que medidas se van tomar para que non volva a pasar. A veciñanza non pode estar días sen servizos básicos. Outra pregunta, é certo que tivemos temporais moi prolongados durante os últimos meses, pero houve diferentes apagóns en moitas parroquias. Que medidas vai tomar o Concello para o futuro e se vai reclamar responsabilidades ás empresas suministradoras? Porque non podemos seguir dependendo da sorte de vivir nun sitio ou noutro para ter estes servizos básicos, non? E xa, pois, a última pregunta que me fixeron chegar, supoño que, porque debeu de facer moita gracia cando a fixen a primeira vez sobre o famoso reloxo de 200 euros da sauna, comentaronme que se colocou mal e que escachou. Entón, bueno, xa sabemos que vamos ter outra vez unha factura, supoño que de 200 euros de Amazon para pedir un reloxo. A nos gustaríanos saber quen vai asumir esa responsabilidade de colocar mal ese reloxo e quen se vai facer cargo do pagamento ese de 200 euros. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, pois vou volver a facer as preguntas, porque xa é a terceira vez e non me contestan, vou empezar a pensar que teñen algo que esconder. Pregunteillo no mes, no pleno ordinario de xaneiro, e non me quixo contestar porque dixo que os servicios de intervención estaban todos de vacacións, todos. E vostede, entendo que como concelleira de Facenda, pois non sabe contestarme a estas preguntas, aínda que debería. Pedín a documentación como concelleira, é verdade que a pedín, pero non se me deu a documentación que eu pedía, se me fixo un listado de todas as facturas que chegaron ao Concello dende 1 de xaneiro, que non era o que eu estaba pedindo. En todo caso, a documentación que eu pida como concelleira non ten nada que ver coas preguntas que eu faiga no pleno, porque, como vostede sabe, o pleno é público, e a xente o ve, e a xente tamén ten dereito a saber a resposta ás preguntas que facemos. Entón, como xa a terceira vez que faigo as preguntas e siguen sin contestarme, vou na volver a facer de outra forma, a ver se así entende o que eu quero saber. Eu quero saber cantos gastos se facturaron
con data posterior a 1 de xaneiro do 2026 que se corresponden con gastos feitos antes do 31 de decembro do 2025. Espero que no seguinte pleno, no mes de maio, sexa capaz vostede de contestarme, porque se non me contesta por terceira vez, entón, a mellor, tamén teremos que ir á Valedora do Pobo a decirlle que vostede, como concelleira, non está cumprindo a súa obriga de contestar as preguntas que nós, como concelleiros, temos dereito a facer. Sigo cos... non teño máis preguntas, espero que esta se me conteste no mes de maio. Rogos. Rogo tamén, porque tamén nos chegan as demandas dos veciños dun parque infantil en Senra. Alí xa me din si cando faigan o parque xa vai a ser para que os cativos que agora son nenos poidan facerse ao botellón, porque a este ritmo pois cando faigan o parque non vai haber nenos en Senra. Tamén nos piden os veciños de Senra o alcantarillado. Bueno, aquí hai xente que ten nenos e non ten parque en Senra. É así ou non é así? Tamén nos piden os veciños de Senra pois o alcantarillado, o saneamento que está como a medias. Tampouco vimos o proxecto en todos estes que nos presentaron hoxe. Tamén temos outro rogo. Estes días salía na prensa unha nova asociación que se creaba co tema das colonias felinas. Bueno, pois cos problemas que están causando en varios lugares de Ortigueira, xa, bueno, digamos, no casco histórico de Ortigueira hai varias colonias que bueno, pois que xeneran problemas, na zona de Cancelo tamén o hai. Eu recordo que hai xa, pois non sei, debe haber casi 2 anos, fixeron vostedes unha consulta pública para facer esta ordenanza. Nos fixemos algunhas propostas a esa consulta pública, pero non se volveu a saber nada da ordenanza de benestar animal, porque todo este tema das colonias, dos controles, dos animais, etc., é competencia do Concello, non é competencia nin das asociacións, nin dos veciños, sino que é competencia do Concello e esta ordenanza pois débese facer canto antes. E voulles facer tamén outro rogo relacionado tamén con unha factura que vimos estes días, a mellor é a mesma que decía o señor, o compañeiro Marco Xal. Rogámoslles que, bueno, pois que xa que din vostedes que na residencia se come tan ben, de forma tan sana e tan organolépticamente correcta, xa que din vostedes que as enquisas amosan que a comida é tan boa e deliciosa e que non é necesario poñer a funcionar as cociñas da residencia, pois rogámoslles que, cando veña o director xeral de maiores, pois que en lugar de que o Concello teña que pagarlles a comida nunha marisquería por máis de 350 euros, pois que vayan todos a comer á residencia. Porque, mire, comerán excelentemente ben, según vostedes mesmos din, e ademais barato, porque por menos de 2 euros poden almorzar, comer e incluso cenar. E tal e como están as contas do Concello, pois seguramente que nos viría moi ben aforrar todos estes cartos. Por certo, tamén pois nos din as persoas usuarias da lida da residencia que, cando veña a conselleira, pois que a leven por ali, porque parece ser que veu hai uns días, pero pois non pisou a residencia, non foi ali a falar con eles, a que eles lle puideran expresar de primeira man todos os problemas que teñen coa comida ali na residencia. E acabo. Gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabas Muras. Gracias, señor alcalde. Bueno, teño uns rogos e unha pregunta. E como rogo, quero dicir, na zona de San Claudio, na zona do Lagar, non me acordo como se chama outro lugar, hai uns pozos de rexistro todo pegado na pista que están sin tapa metálica por arriba, están ao descoberto e teñen bastante peligro. Xa nunha ocasión que hai unha persona e logo hai que mirar de señalizalos en primeiro lugar e intentar poñerlle a tapa, que creo que a tapa está no fondo do pozo, porque cando pasa o trator parece que bate nela e que a cola para dentro. Entonces, bueno, este donde este, se é unha tapa nova ou o que sea, pois facer a protección destes pozos de registro, porque podenos pasar calquer situación desagradable. Despois, por outro lado, tamén temos na venta, agora, bueno, vais a facer o proxecto da acera que vai hasta o aparcamento. Aí en esa zona
Bueno, aparte de que habría que facer a acera polos dous lados, hai outro tema importante, que é a canalización da agua, encamisar a agua potable, que agora mesmo vai por propiedades privadas, e por outro lado, hai algunha vivenda que ten un paso de agua na cuneta moi estreitiño. Había que aproveitar a obra para poñer un tubo máis grande e que non tuveran os problemas de atascamento que teñen moi a menudo. Pero, bueno, o tema da agua potable tamén sería importante. Logo aproveitar que se vai facer a obra, pois podemos encamisar os tubos de agua potable, non? Despois, tamén nos piden que se fai unha plaza de minusválido, unha ou dúas, pero, bueno, en principio unha, enfrente a Correos, ao lado das escaleiras que suben hacia a vía de tren, onde está o paso de cebra. A ver si poden poñer ali unha plaza de minusválidos, porque se necesita ali. Despois temos, vin que as palmeras que algunhas que xa foron morrendo, o que pasa é que agora mesmo había que acometer tan pronto se puidera o que a tala. E agora, hai días de Semana Santa, vamos ter visitas e eso, e tamén nos piden que se é posible que se acabe o traballo. Non nos contestaron a pregunta que era sobre que medidas se van a implementar para favorecer e aumentar a recollida de residuos selectivos. Eso, cando poida, pois tamén que nos consulten. E despois xa como pregunta, porque teño que levar a pregunta que xa o fixen o rogo nos dous plenos anteriores, é o tema de limitación de velocidade na zona da reta de Cuíña. Aquí a pregunta xa sería cando se vai a facer esta limitación de velocidade e cando se vai a facer a línea continua, porque a saída das vivendas, pois, cara aos adelantamentos que se están facendo aí en esa zona e a veces a altas velocidades, pois fai que a zona sea moi peligrosa. Entón a pregunta xa ten que ser cando se vai facer. Xa ando robos. Fixemos esta consulta que estou mirando aquí a AXI para este tema. Claro, como sabe vostede, pois é competencia da AXI esta cuestión. E o que nosotros lle comentamos aos responsables é que, é unha zona moi complexa e que urxe que aí, pois, eles, cos seus técnicos, pois, vexan cal é, xunto con tráfico, pois, cal é a mellor opción para que esa zona, pois, este máis protexida do que agora mismo está, que xa sabemos todos que é un risco. Estamos en elo, se lle fixo esa consulta e tamén a nosa preocupación sobre este tema. Moi ben. Non sei se queda algunha cuestión máis, pois moitísimas gracias e decir que o Pleno e eu personalmente, pois decirlle á concelleira Elisa Dorna, pois que sentimos moito o falecemento do seu pai. Moitas gracias.